boas noites, Moitas cuñas, gracias. a todos, Boas Manuel. Ahora volvemos, dentro dun momento. Sí, que Vai ben seguir. viñemos, Bueno, a pasada semana, queridos amigos, En Ferrari. baixando dun Ferrari e hoxe baixando deste Mercedes, porque isto é un Mercedes, non Vaya lles contamos. cochazos que Bueno, gastamos o primeiro todo o de todos saudar a noso amigo Evi, ao gran gaiteiro asturiano, que seguro que colleu o alza o cose de liña, e que Ola, súa, estaba, claro. e alá se veu a tocar, vai estar con Alá nós. veu. Non se perdan vostedes a peza que nos toca logo. Bueno, pero hoxe o tema é o coche de liña. O coche de liña. Este, por exemplo, un Mercedes cochazo. Este era a señorita. Porque os coches de liña en Galicia teñen nomes propios. Exacto. En cada zona, ¿no? Por exemplo, o Sarasquete no Barbanza ou a Cucaracha en Cedeira. O Sarasquete foi onde aprendeu a cantar, bueno, onde cantaba na parte de arriba, ali cantaba Manolito el pescador. Saúdos, Manolito, o Sarasquete Mira, Baltar. que teñen moita historia Sí. o coche de liña. Eu estou seguro que todos temos un coche de liña nas Sí. nosas vidas, collímolo o coche, vivimos mil anécdotas, os nomes Moitas dos coches historias, de liña. sí. E nos queremos que esta noite pues, nos lo digan, Que ¿no? no Que lo nos- conten, os eses nomes nomes dos curiosos, coches. bonitos, non? Contenos, chámenos A ver. ao teléfono do programa, o 981 81 90 73, ou polas redes sociais por Facebook, Veña. Twitter ou Instagram. Fotos tamén queremos. A etiqueta de hoxe, Luar 982. Verán Contennos. qué historias tan bonitas nos contan Cantas os historias. Cuña, esta empresa formidable de autocares, cando empezaban polos autocares de feira, logo pasaron os coches Este é de... do 54, este coche precioso. Do ano 54. Ten historia, que tan É bonita. que eu nací no ademais. 56 e como que me estou vendo con ele, en fin, que son os anos que llevamos Pois facer. mira que carrocería, que maravilla. Bueno, creo que en 21 días fixo este disco. Despois falamos con ela. A verdade é que é un disco precioso. Diferente, E as ademais. cancións que hoxe trae Marta Sánchez aquí son bonitas de verdade. As tres que nos vai cantar. Empezamos Tenda, pola primeira. tenda. Pois aí está. Marta Sánchez estreando o disco no lugar. Marta Sánchez, en directo esta noite nos va presentándonos o seu novo disco, composto, producido, todo por ela, e cantado, evidentemente, claro. Isto xa non había que decirlo, Iso pero era bueno, por obvio, si acaso a información hai na que dar completa. Outra artistaza que temos por aquí. Sax, hola, é a primeira grafiteira que ven ao lugar, un aplauso para ela. Está claro o tema esta noite, coche de liña, entón dixemos, a ver, Sax, a ti que se che Ten un ocurre? toque retro, ademais, este grafiti. Ven aquí, hoxe. Sax, que non se che ve que estás claro, Que non te se di. vexamos ben. Estos artistas da banda de música de Vila García, non? Ven. Temos un escenario cuberto de artistas. De onde, Sax? De Vigo. Saúdo para Vigo. Mira, estos son veciños así, son de Vila García, non? Van tocar agora, bueno, eles 200 máis, que son moi... Bueno, sigues aí traballando, non? Sí, Pois ala, ultimando todo aquí. detalles, non? Ela é Sí, muller ultimando. que fala polas súas obras, non quere falar moito No, máis. Moi ben, como Sax. Iago, é de poucas palabras. Exactamente. Querido Xosé Luis Blanco Campaña, boas noites. Santiago boas. Pema, boas noites. Moi boa noite, que tal? Vostedes recordos do coche de liña. O anécdota, seguro que sí, A non? nosa infancia e adolescencia non se entende sin o coche de línea. Sí, sin dúbida. Non había outro medio de transporte máis que ese. Como se chamaba o de Camariñas? O, que O iba de por- Camariñas, cando eu nacín, era Autos Guillén, que lle chamaban o Guillán. E por qué? Bueno, porque era Guillén, a pronunciación que había por ali. Ah, era- E despois chamaban foi Guillán. Transportes Finisterre. Ah, vale. Moitos anos, Transportes Finisterre. E Pema, ti tes algún recordo, algún anécdota, algún sucedido cos coches de liña? Pois sí, teño algunha, concretamente unha da zona de antes de Porto Mouro, que se chama Paramos. Sí. Paramos. E E que resulta pasou aí? que un día quedou averiado o Guillén e viña un taxi de Santa Comba, que daquela viñan a Santiago por o Wolfram, que aquel movía moitos cartos. Sí. E parou, non dixo, mira, me levas unha nota a Santiago? Sí, deixe ali na administración na Eses Santa. eran os revisores. Os revisores, Os sí, que sí. traían as notas. Sí, revisor, que é o que facía iso. Iso, me levas unha nota? Sí. Porque abriu o coche e tal, empezou a escribir e dice, paramos, emparamos. E depois non sabía que máis poñía, dixo, oh, carallo. Eso Paramos, tiñano en administración, que estaba na Senra, en Santiago, que estaban casi todas, tiñano na administración, ali metido con unha especie de cuadro que fixeron eles así. Eu o peor recordo que teño dos coches de línea. O peor. O peor de todos é que nos mareábamos moito. Ah, claro. Porque os coches cheiraban moitísimo, Sí, o era a gasóleo peste aquel, sí, a gasoil, sí, non? sí, sí. Entonces había unha palabra fina para decir que vomitaras, decían, devolvió. Aí devolvió. Devolvió. Dixía, que o que lle devolveche se a mí non me prestaron nada. Pero bueno, decías así. Pero bueno, devolvió. era unha época donde Una época maravillosa, una época maravillosa. el coche non era gasolina,
era benzina e costábache 8 pesetas litro. E depois os de gasoil que dicimos hoxe era de aceite pesado, que era unha cousa distinta. Xa verás que cousas bonitas vamos a escoitar esta noite. Bueno, había nomes como, por exemplo, a rubia de Moimenta, a palomita, o piñeiro, el outro de corme, a nateira de cedeira, o exprés, o cerqueiro, o sarasquete, que xa dixemos antigamente. Bueno, o que queremos é que esta noite nos axuden completar o mapa. Eso é. Sí, que nos dean ideas. Temos por aquí a Vaca Flaca de Ourense, tamén temos, pero temos moitos socos e seguro que hai nomes preciosos por toda a xeografía galega. Contenos, chámennos. Chámenos e vamos completando, ¿no? Sí, Sí. había algúns Temos que que chamaban felicitar- o rápido, decían, Sí. vostede que quer coller, o coche normal ou o rápido? rápido. Sí. Pero rápido tardaba un Igual. mundo. Era rápido relativo. Pero chamabanlle así o rápido. Era o rápido, era o rápido. Nos imos ser rápidos para facer unha felicitación porque terá que ir para a cama. E que Ramona Maceiras Martínez da Coruña, Atención. 100 anos, 100 Ramona. anos, Ramona, felicidades. Parabéns. Parabéns Aí estamos para vendo a ti, foto. Ramona. E que cumpras moitos máis, hoxe un ano. Eso, e nos que vexamos. Os 101 estamos todos aquí. outra Aquí vez. celebrando, parabéns. De acordo. Bueno, chámenos, por favor, Iso. que imos escoitar agora a banda de música que nos chega dende Vila García, que dá gusto ver todo isto, pois mellor sonará, como diría outro. Vila García de Arousa, vente podes alabar. Exacto. Santiago con ser Santiago non ten portiño de mar. E banda de música, mira que banda de música ten. Santiago tena moi boa, Banda de Vila García. Banda de música de Vila García de Arousa, felicidades.
O bonito destos tempos, que aqueles tempos de antes eran fermosos, pero bueno, estos teñen o seguinte, que ti ahora vas a tenda, levas o disco CD para casa, levas a banda. Escoita las veces que queiras a porque tua casa, todos claro. tacos para cear non creo que entren, non? Todos van ser moitos, pero... Moi ben, son moi bons. Pero así a calquera hora. E sobre todo a xuventude que hai aí, que eso sempre é esperanzador e maravilloso para manter este son tan tradicional da nosa terra. E oye, rapaces de Vai de Gaita, moi Falando de xuventude, Vamos a empezar con vos. Mira, este é un tesouro que teño nas miñas mans. Isto é un tesouro, como os que tocades vos e o que facedes vos. Este é un grupo de amantes da cultura tradicional que se chaman La Regionalista e que foron por Rois, entón foron recollendo por todas as aldeas desa localidade pois os cantos, os toques de gaita e están todos aquí metidos esa no libro. tradición reunida para que non la disfrutemos Maravillosa. con facilidade. Bueno, os gaiteros seguro que o compran todos. Seguro, bueno. E o próximo domingo, ás 6 da tarde, pois ali no En Rois van precisamente a presentar Así este. que unha boa cita para o domingo pola tarde. 6 da tarde, no auditorio de Rois. Felicidades, terriña nosa, foliada en Rois. Felicidades a Regionalista e evidentemente a todas as entes de Rois, que son os que fan posible todo isto. Bueno, a quen lle toca esta noite o Vai de Gaita? Pois esta noite vai tocar Manuel Santín polo equipo verde e polo equipo laranxa Sarai. Moi ben. Aí está, este duelo esta noite, moi ben acompañados os dous, ademais. Non me digan, cousa máis bonita. Debería ser laranxa Sarai, xa para acompañar de todo, pero bueno, xa cambiaremos. Sois tan preparadísimos. Vamos para lá. Imos. Bueno, vamos todos, porque esta noite tocan eles, pero xa saben que teñen que acompañar os É que agora están sempre moi acompañados, que unha maravilla. Hai equipo. Todas as semanas todos Boas teñen que facer. noites. Mesmo os mestres tamén, que hai profes, como estamos? Hola, Moi ben. Susana, que tal? Boas noites, aquí andamos. Como vas? Ben, ben. Ben. Isto Cando nos toca? en xullo. Bueno, cando se Vai toca. polo apóstol. Bueno, díxome Pemán que non se equivoca, que sobre o 2 de agosto, así que o 5 non chego. 12 de agosto pronosticou. 2 de agosto pronostica Ai, Pemán. Dios. Bueno, Sí. falle caso, porque... E non se equivoca, que con Fiz non se equivocou, Sí, no. Atendan a Pemán logo para o tema, que está baixando a temperatura que dá gusto. A ver Ai, que nos di. sí, fai sol, pero que frío. Que frío fai hoxe, aquí desde logo. Sí, Veña, imos repasamos como está esta táboa con estes dous equipazos. Polo equipo verde, apadriñado por Cristian Silva, temos a Daniel Castiñeiras, a Iago Bouzada e a Manuel Santín. O equipo laranxa, coa súa madriña Lorena Freixeiro, temos a Miguel San Román, Judith Iglesias e Sarai González. Moi ben, quen empeza? Empezamos polo equipo verde, Manuel Santín, tomamos posicións. Primeiro vai a peza en solitario e despois tocan os tres do equipo. E creo que Manuel quere dedicar a peza que vai tocar. Si, vou dedicar a peza aos meus compañeros e aos meus profes do Colexio Fingoi e aos de Cervantes. Pois para eles, que peza vai ser, Manuel? O caneco. Veña, pois prepárate cando ti queiras. O gaiteiro cantante. Polifacético, Unha aportación importante de isto. Cando queiras. Unha volta polo medio e a outra polo arredore. E si fai o que ben baila, e si fai o bailadore. E si fai o bailadore. E si fai o bailadore. E unha volta polo medio e a outra polo arredore. Ata aí, un minuto. Moi ben, Manuel, ben cantado, ben tocado. Séntate, descansa para a seguinte peza. Imos con Sarai. Sarai tamén quere dedicar a peza en solitario. Creo que ten moita dedicatoria esta peza. Como se titula? Muñeira de Tubega voulles a dedicar a todos os traballadores da Televisión de Galicia. Para todos nós. Alguén máis? Non. Non? Veña, pois prepárate para tocar esa peza e cando afines estés preparada. Adiante.
Moi ben, Sarai. Bueno, ahora por equipos. Ahora vimos por conxunto, equipo verde. Iago, Daniel e Vimos Manuel. algo con todos e ademais traemos infraestructura, Que foi? Que tal, moi boas? Como andamos? Bueno, o que A ver faltaba esos para puntos. a festa. Chegou a primavera, boa noite, que tal? Perdona un minuto, Sí, perdona. espera, primavera. rapaces, porque Disculpas, Galloso, Morena, que disculpa, guapa ves, disculpa. Guapísimo Que equipo o pai dos laranxa, rapaces aquí para... Perdón, son os teus fillos. Pero como que meus fillos nin que fillos? Todo, nin que non. fillos? Digo, Pero que digo, no. digo, está pensando eu que para levaros a festa, estos que van por kilo, como Pero- para contratarlos como vai? Vos non escoitedes isto, Que me costaría o Iago o 15 de agosto aí tocando? Que che costaría, nin que che costaría? Ti pide o público, non queres pedir para as festas de San Pedro de Buscás? Oxe non. Oxe non vou pedir, oxe xa temos da bondo, para Iago temos da bondo, home. E logo que queredes? Para Iago e po bombo. Pero viredes a... Oxe imos presentar a festa dos callos de Buscás. Gustamos os callos? Home, logo. Pero non os bocadillos que dan aquí. Bueno, callos, bueno, home, por callos favor. como ten que ser, home, como ten que Mira ser. unha cousa, e hai callos Hai callos. esta noite. Esta noite hai callos. Mira, Eso xa me vai gustando máis. mira se hai callos, mira se hai callos. Bueno, Hai callos ou non no, hai no. callos? Os callos aí. Bueno, pois o dito, callos logo esta noite. Que non se pode facer política, é certo. Veña, rápidamente imos a publicidade, Festa dos Callos, Iago, Daniel, Emanuel, Buscás, volvemos de contador. Aquí andamos de novo o grupo de Manuel, é o que toca Sí, agora. estamos co equipo verde que estaban preparadísimos, pero case teñen que ir para San Roque de Buscás. Sí, non fagades caso. Festa dos Callos que nos va a presentar esta noite. Bueno, atención, antes de que toquen, temos unha nota moi linda que nos chega aquí di: somos un grupo de veciños da parroquia de Úbeda, na Pastoriza, en Lugo, así que un saúdo para lá. A estos veciños, din eles, nos gustaría felicitar a unha veciña que este luns 16 vai facer 100 anos, igual que Ramona. O seu nome é María Castro Ledo e constanos que esta noite vai velo luar coas súas dúas fillas e un fillo que ten na casa. Pero ela non sabe nada. E nós queremos dedicar este saúdo sorpresa tan especial no nome dos seus veciños e veciñas de sempre e que oxalá nos acompañen máis tempo con saúde. Oxalá. Deronlle unha sorpresa agora mesmo. Parabéns. Bueno, estas son as cousas que teñen os programas en directo, chaman. Claro que sí, claro que Veña, sí. rápido, vámonos de festas e logo a tocar, eh? Veña, imos a lo que hai bastantes festas esta fin de semana. Tomen nota. Bailaches, Carolina, bailei no cuartel, dime con quen bailaches. Gran Alanís, o novo clásico galego. Mañá sábado empezamos a celebrar xa o San Xosé, claro, por exemplo en Vilalba, coa festa dos Pepes. No, os Pepes de Vilalba. Mañá tamén temos o mercado tradicional en Bretoña, na Pastoriza. Moi ben. E a festa do Grelo, en Trazo, tamén. Ai, que rico. Tamén o sábado, matanza tradicional do porco na parroquia de Cordeiro, en Valga. Somos moi mal. O festival da Maia na casa do Concello de Bertamiráns. Maía, moi ben. Da Maía. Non sei onde ir. Pois a festa do cocido en Callobre, na Estrada, tamén podes Non ir. é mala idea tampouco. O xoves, 19 de marzo, temos a noite Hombre. das pepitas Están en aquí esta Ferrol. noite as pepitas Sí, de Ferrol. vamos celebralas. Tranquilos, ahora falamos. E o venres que ven, en Troido, en San Xulián, en Marín, aínda de Entroido. Ai, que ben, que lindo. Bailaches, Carolina, bailei no cuartel, dime con quen bailaches. Gran Alanís, o novo clásico galego. Tamén hai outra festa dos Pepes no Val do Ulla, mañá sábado, e terceira ruta cabalar en Rañalonga, Brión o domingo, con saída do recinto da festa dos cabalos de Brión ás 10 horas, ás 10 da mañá, a madrugar. Bueno, ás 10 da mañá tampouco. Xa é boa hora, xa é boa hora. Os cabalos igual, non sei os horarios dos cabalos. Son que saben madrugadores, máis. non hai problema. Bueno, veña, vamos a tocar. Imos, que están moi preparados aquí. Manuel, que peza ides toca los tres? A rumba dos 5 mariñeiros. Veña, dos 5 mariñeiros, pois preparadevos e cando esteades listos, adiante.
me fixeron bailar, O verde ahora vai o equipo laranxa. Sentados, equipo verde. A ver, desplácense. Moi ben. Equipo laranxa, tomamos posicións e seguimos bailando. Eu xa marquei un baile, pero agora... Cristian, non lle podías meter o tambor a Iago e a Daniel o bombo? O instrumento vai acorde co músico, enorme. Vale, enorme. Moi ben, no, Daniel tamén, pero bueno. Bueno, agora temos a Sarai e temos a Judith e a Miguel preparadísimos para botar un baile tamén, non? Con castañolas. Aí está. Queres dedicar esta peza tamén? A quen? A mi prima Fanny y a su novio Julián. Veña, pois para eles, que peza é? Muñeira de Samos. Veña, pois cando esteades preparados, adiante. Moi ben, sí señor, equipo laranxa, quedamos aí. A madriña E imos todos, que ven padriños. vestida de traxe tradicional, igual cos acompañantes de Sarai que esta noite, claro, era que a Claro, é que protagonista. aquí van consultados sempre os equipos. Moi ben, estupendamente. E os calcetins de hoxe, que pasa? Non Son hai azuís, calcetins? son azuís. Ah, Como son que non? Claro. Bueno, hoxe cada un libre. Aquí o que me gusta é cada un vai acollendo Perfecto. o seu estilo. Liberdade. Entón, A hoxe, mí dixéronme que viñan de azul hoxe. copias hai moitas por aí. Falsificación, non vexas ti, ademais. Entón, hai que ser auténtico. Bien, así me gusta. Director, ¿con quién empezamos? Susana Seivane, empezamos por Manuel, que foi o primeiro. Sí, por Manuel. Veña. Bueno, a primeira vez que Manuel cantou, ao mesmo tempo que tocaba a gaita, eu mandaralle un saludo a Cristian, porque, bueno, dicindo que sabía que seguramente que se o estaba vendo que lle iba a facer moita ilusión, porque é algo co que el, bueno, o pediu bastante nos concursantes do ano pasado, nos maiores, e non o conseguiu. Entonces, estarás super contento de ser o seu profe. Orgullosísimo, é unha sorte telos a ele. que sí? E ademais Manuel vende 12 horas de autobús cantando no autobús, animando a todos os seus compañeiros dende París. E agora, mira, veo aquí e aínda se atreve a cantar. Pero que me dis, Manuel? Sí. Acabei de chegar De París. fai unhas horas. Un aplauso. Ai, que envexa. Pero que fuches tocar alá? Que fuches tocar alá? Fun de intercambio co colegio, pero tocamos e demos un concerto, un grupo que se chama Xeigo, Moi do ben. Centro de Música Fingol. Un saúdo para todos os teus compañeiros de viaxe. Que sorte tiveron. Que envexa. Bueno, perdón, Susana. No, a ver, tocache xeñal hoxe, con ese control que na última vez che pedimos un pouco no xurado, non? Cantas xeñal, non parece que forzaras a voz nada estas 12 horas anteriores, cantas xeñal, tes un vibrato fermosísimo, a mí encantoume. E pois, na peza acompañada, estovamos sorpresa ta sorpresa, o sea, Iago tocou o bombo, tocou no xeñal, porque o bombo parece un instrumento fácil, pero é un dos instrumentos máis difíciles para levar ben o tempo, leváchelo xeñal. Bueno, Daniel tocou o tambor tamén moi ben, con eses toques coas baquetas, levando un ritmo sincopado que non é fácil. Bueno, encantoume esta actuación destes tres mega cracks. Pareceche ben, Susana. Puntuamos. Puntos para Manuel, por favor. Veña para arriba. Está ben. Claro, que vas decir Aquí o ti, pa padriño baixo. pedindo puntos. E son... A ver, 9 puntos. Suso, Merce e Susana, vamos un poquinho máis lixeiros, se os parece, nos comentarios de puntuación. Sí.
Moi ben, cando fai uns programas decíamos que isto estaba difícil, eu creo que non sabíamos o que nos esperaba todavía. O sea, gaiteiros que tocan a gaita, que cantan, que bailan, que tocan a percusión, que fan un pouco de todo, e eu digo polos dous, non? Por Manuel e polos seus acompañantes, e xa por Sarai e polos seus acompañantes. Creo que isto é maravilloso, creo que a xente está aprendendo de verdade do potencial e do que poden facer os rapaces deste país cos instrumentos do noso país e ca nosa música. E eu, de verdade, aplaudo vos a todos porque é increíble, é increíble. Puntúanos entón, por favor, si parece a Manuel. Queres puntuar a Manuel, xa? Manuel tuvo aí uns falliños do final, pero que claro, si ven de cantar horas e horas é normal. Eu creo que se sentía como no autobús, non? Chegaches aquí, seguiches cantando e quería tocando. Quería botarlle outra copla. Verdade? Quería botarlle outra e dixo, veña, vamos para aquí. Eu penso que sí, que deberamos deixar que seguira, non? Un anaco. Entonces, bueno, de Manuel moi ben, pero tampouco me podo resistir a comentar o de Iago, que se a gaita lle queda grande, xa hoxe lle poñedes o bombo, home, por favor. A ver, hai que buscarlle algo máis. Para min, moi ben e en alza. Seguides para arriba. 8 puntos, Jesús. Mercedes Peó, por favor. Reafirmo e afirmo que dixeron os meus compañeiros: Manuel, tocas como falas. Falas dunha maneira maravillosa. E tocas con esa mesma esencia. Paréceme, non sei, un aire fresco e que a nosa cultura está en moi boas mans. Puntos para... Sí, estou neso. Os acompañantes maravillosos, os dous. O máis grande e o máis pequeno, arrasades. Voulle dar un 8 que para min é un 10, porque falábamos antes que tiñamos que subir as puntuacións a 12, non? Así estamos aquí. Bueno, son 25 puntazos para Manuel. Bueno, o adestrador creo que non está moi alá, pero en fin. O día que sube o euro tamén. A ver se sube o euro. Caso de protestar, que Cristian se non protesta non lle vai. Imos con Sarai. 25. Sí. Ahora ímonos con Sarai, por favor. Sí. Bueno, o equipo de Lorena, o equipo Laranxa, veñen todos guapísimos, incluída Sarai, pero non sei por que non ven vestida co traxe tradicional, Sarai, que veñen todos os teus compañeros guapísimos, os traxes fermosísimos, e ti? Por que non? Es que a mí me molestaba el tocar. Claro que sí, personalidade propia. Cada un que veña. A ti preguntou Chale, chamaste Sarai? Eu estou aquí, non sei. O que me escoita. Chamaste Sarai e estás concursando? Eu falo aire. Xa pasou, Cristian. Estou por aquí falando. Pois, home, deberías te acostumbrar, non? A poder tocar co noso traxe, non? E ter a elección... É a presión da tele, Susana. Ti chamaste Sarai tamén? Oi. Oi, Susana, hoxe, Vamos, eu digo que si traedes un outfit, ¿no? Como diría Cristian, que te cales, Carmele. Pois eu que sei, se vides todos así conxuntamente, pois penso que ti tamén deberías de vir. É certo, foi de última hora, verdad, Sarai? Estes profesores non deixan falar. Bueno, eso, ti entrena un pouco co traxe para poder ter tamén esa posibilidade, que ninguén está... Esa para a próxima, estamos reservando para a próxima. Por favor, Lorena, Bueno, a ver, penso que a escolleita de pezas de Sarai non estivo de todo acertada para o meu gusto, pois foron as dúas pezas, bueno, atrapallaches un pouco nas dúas pezas, sobre todo na primeira, nas notas da man esquerda, quedaron un pouquiño sucias, non? A afinación estaba regular, eu hoxe noto bastante frío, ademais, pero bueno, no plató eso xa sabemos que é normal que as gaitas non estén compensadas todo o que quixéramos, pero bueno, a ver, tamén son consciente da dificultade que teñen esas pezas, pero bueno, que para mí... Eso iba a engadir. Susana, a dificultade das pezas, que o teñades en conta tamén. Sí, pero teño en conta que as pezas non me gustaron, o sea, así, directamente. Foron un pouco feas. Non lle favoreceron a ela, que últimamente está ensaiando moito e que o está facendo ben. Gustaronme moito bailando rapaces, moito, o sea... moi elegantes, guapísimos, con un estilazo, Judith tremendo, Miguel igual,
E eu aproveitaría, bueno, as castañolas moi ben tamén, aproveitaría que para a próxima vez que viñeran, por exemplo, vestidos de montaña e que aproveitaran os puntos, eso poderá explicar mellor Mercedes, que é mellor bailadora que a min, pero que aproveiten os puntos coa percusión que fan ao mesmo tempo os zocos no chan. E aí teríamos outro instrumento de percusión, por exemplo. E van a lonxa e traen o peixe. Pois mira, peixe non, pero uns percebiños, pois mira, non me diga nada mal. O peixe, puntos, Susana, atención, danos puntos para Sarai. Para Sarai. Moi ben, 7 puntos. A ver, comunica a dirección a Suso e a Mercedes que Susana consumiu o voso tempo. Oxe, traía vos. Que quero decir? Pois xa está. É para que te veñades. Dito e feito. Outro 7 de Suso, van 14. Pois non me parece xusto, non me parece Eso vou decir. Queremos escutar para ver o que temos que mellorar. Eso tens que discutirlo con dirección, que é que No, con Susana, discute con Unha cousa moi... Bueno, Mercedes, que quere decir algo, Mercedes? Unha cousa moi cativiña, que vas mellorando moitísimo, Sarai, que cada vez tocas millor, que a afinación sí, que, bueno, que che contaron aquí Susana, que xa esplayouse e ademais foi moi certeira co que dixo, cos bailadores super ben tamén, e eu, como estamos aí apretando a puntuación, pois estamos apretando, Sarai, pero que vas super ben, tamén che vou dar un 7, pero vas super ben, Suso, unha palabra para decir algo de eso? Nada máis? Moi breve? Sí, podo. Didi. Podo. Encantoume que por fin, despois de levar meses tocando muñeiras, xotas, polcas, pasodobles, valses, que son bailes, son músicas para bailar, por fin vimos bailar por primeira vez a xente. E non escoitar só a música para bailar. Encantoume, de verdade. A mí me gustou moi ben eso. Creo que o público que en definitiva... Fíxanos bailar os dous equipos, además. 21 puntos. Vamos ver como está Taua xa, porque van algunhas situacións. Equipo Laranxa, e aí a temos a Daniel Castiñeiras con 23, a Iago con 24, Manuel con 25, Miguel ten 22, Judith 19 e Sarai 21, pero a isto quedanlle moitas voltas. Cristian, querías decir que... Xa sei que hai moitas festas en Galicia, pero hai que darlas antes de que toquen. Están aquí os rapaces. Tanta festa pode ser dar antes de que toquen os rapaces, non hasta Dímolas aquí. Antes de que tocaran, dimos antes as pezas de que tocarades vos. Exactamente antes de que tocaran, xusto aí. Era o que querías ti. Non, pero antes de que sexa o baile de gaita. Se están aquí os Bueno, rapaces esperando para tocar. Eu non lle entendo nada, a verdade que non entendo que me Damos dices. unha larpeirada a ver se se endoza un pouco. Bueno, un aplauso moi grande para todos eles, E para os profes tamén. Vamos para lá. Que hoxe temos un embaixador atención, querido público. Vamos a empezar a cear xa, Larpeirada da noite. Chega a larpeirada que trae Xosé Manuel Piñeiro. Moi boas noites, hola guapa, noites. que tal, como estás? O mellor defensor desta larpeirada, non? Evidentemente. Hai que darlle as gracias a Fina Rei. A toda a familia Fina Rei, que desde que Mosquera empezara pois cos doces e cos amendoados, pois proseguiu toda a súa familia. Claro, e ali elaboran a torta real, que é un doce moi típico de allá. Sí, forma parte dos produtos que tenen denominación de orixe en Allariz, producto artesán, e a torta real é algo moi exquisito, para os portugueses moi maravilloso, porque ali é todo o contrario. Ten estas figuras xeométricas que a caracterizan, e sobre todo porque levan a mellor amendoa do mundo, e por eso a Lucía e ao público. Claro, mentras ti vas comendo, é que é un desastre. É que non o podemos evitar, porque ademais a recende leva amendo unha base de masa follada tamén, non? Sí, a masa ten que ser follada. Aquí hai moita masa follada, case todos os venres. E ten canela tamén, que creo que é afrodisíaca. Ten de todo, ten unha orixe hebrea. A verdade é que eu tiven que documentarme, porque máis que saber o que fago é degustar eu tanto da torta real como dos amendoados, como das roscas do cazo, como das amendoas do pico. É dicir, bueno, proben, que é unha auténtica maravilla. En Galicia está Fina Rei, están moitísimos reposteiros e reposteiras que se dedican artesanalmente, que lle dedican moito tempo, moitas horas, porque isto para que saiba así de ben hai que facelo con mimo, con moito. Isto que ten moi especial
especial, sabe que ese crocante por arriba por e o dentro corazón é tenro, é moi xugoso. Eu poderei comer algo ahora que... Sí, colle, Sí, claro, eu que non vos invitei. Eu vou probar Ahora, tamén. Fina, está Ao rematar. riquísima. Delicioso seguro. De verdade que sí, a toda a familia de Fina Rei, a todos os reposteiros de Allariz, que son moitas e moitos, un bico moi grande. É un placer ser embaixador hoxe da repostería de Allariz. Trae aquí sempre que en queiras, Luar, eh? sí. Bueno, vamos Cuando a poñer queiras. música, ¿no? Veña. Mira, Juancho el Charro foi fundador, formou parte do dúo Gala, dos grandes, dos grandes do dúo Gala. E ahora está aí en solitario. Acaba de editar un disco cos seus grandes temas e esta noite nos visita. Vamos a dar un forte aplauso a recibir a Juancho el Charro a cantar por México. Atención que vamos a falar do coche de liña ahora mismo. Chamen, non sei. Guadalajara en un día, no México en una laguna. Guadalajara en un día, no México en una laguna. Me dejó comer esa tuna, me dejó comer esa tuna, me dejó comer esa tuna, aunque me espine la mano. La águila siendo animal se retrató en el dinero. La águila siendo animal se retrató en el dinero. Para subir al nopal, para subir al nopal, para subir al nopal, pidió permiso primero. ¡Échele bonito! Bienaventurados los borrachos, porque verán a Dios 2 veces. ¡Arriba San Carlos! Dicen que soy hombre malo, malo y mal averiguado. Dicen que soy hombre malo, malo y mal averiguado. Porque me comí un durango, porque me comí un durango, porque me comí un durango de corazón colorado. Guadalajara en un llano, México en una laguna. Guadalajara en un llano, México en una laguna. Me dejó comer esa tuna, me dejó comer esa tuna, me dejó comer esa tuna, aunque me espine la mano. Juanjo el Charro. Esto gusta moito aquí en Galicia, Bueno, conductor, moitas gracias por traernos. Manuel Cuiña pai, hola, moi boa. Sí, señor. Manuel Iglesias, eu pajei, O revisor é o que controla. Por que tan importante o personaxe do condutor como do revisor? Vamos a dar unha volta, unha revisión aquí, Manuel Cuiña, ao este Mercedes. A este Mercedes, sí, que señor. nos trouxos ata aquí. Sí, señor. Como lle chamaban a este coche que me decían? Mercedes ou señorita ou, bueno... A este coñecíano pola señorita. Pola señorita, sí. Pero iba a decir eu. Porque ten nombre de muller. Ah, porque era un coche... De que ano era este, do ano? 54. 1954. E este facía eso, non? Línea regular de viajeros, Visilleda, la Estrada, La Estrada, Pontevedra, e Vigo tamén. Os miércoles trababa baúles para xente que emigraba para Argentina, no barco Santa María, no Begoña... Iba a decir... Sí, ou para Venezuela. Perdón, Manuel. Iba a decir que antes do coche de liña, isto o que foi o coche de feiras. É dicir, exacto, no coche de liña iban, digamos, solamente homes e mulleres, non? Sí. Pero no coche de feiras aquí se metían animais tamén. Animais en algún coche que era mixto.
Animais con dúas patas, claro, somos as mulleres, e depois os de 4 patas. Que eran mistos, sí. Iban a feira. Sí, a feira. E foi o precursor do coche de liña, ¿no? Efectivamente. Bueno, aí tiñan que pasar cosas bárbaras, non? Supoño. Pois sí, pasaban moitas historias. Ser conductor dun coche no que iban, que podían ir porquiños, cochos moi grandes, variado. Froita, no, que iba ali? Pois nas xaulas iban porcos, a parte superior iban cestas de fruta, de todo. Iba todo? De todo variado. E algunha vez, non sei, os animais fixeron algunha desfeita? Pois unha vez que íbamos facendo unha feira, metemos un porco da ceba na parte traseira do coche, tiña unha parte así media mixta, abreuse a porta e apareceu diante. Polo medio da xente, foi pasando e apareceu diante. O coche foi... Xunto motor. Mira. Estas imaxes que vemos son pertencentes a película dos Gozos das Sombras. Supoño que estará mirando que lle recordan un pouco aqueles tempos, non? Sí. Cando se metía... Eu teño unha ilusión, Manuel Cuiña, desta empresa Cuiña, de que de subir arriba, porque eu recordo estos coches cando eu era moi pequeniño, pero nunca cheguei a subir. E teño ese capricho, eu podo subir ao seu coche? A parte superior chamalla la Imperial. Como que la Imperial? Sí, la Imperial. O sea... isto, é dicir, porque a primeira parte, primeira clase, non? No, primeira clase eran os que levaban divisións. O sea, había uns autobús que levaban a división aquí, outra no medio, había primeira clase e segunda clase. E a de arriba? E a de arriba, Imperial. Imperial. Evidente, pero era máis barata. Era máis barata. Tamén os viaxeiros que iban a parte de Imperial tiñan que, se se apagaba o coche, empuxar. Inda por riba? Porque iban máis baratos. Porque iban máis baratos. Claro. Pero mollábanse, como vemos aí nas imaxes dos Gozos da Sombra, mollábanse todos, non? Bueno, subimos aí a un momento. Arriba. Tengo esa ilusión. Usted sobe comigo? Vai subir comigo? Sí, como non. Está feito un chaval, Espera, pero vou subir co micrófono. É unha escaleira moi cómoda, Non se vexo. Alabou! Xa tiña ganas de vir por aquí. É que nunca estiven eu nun... Eu cando era pequerrecho facíame moita ilusión, claro, tan pequenos pais, ti vai donde te mandamos, claro. Non? Pois que maravilla. Isto, claro, os que iban aquí arriba tamén tiñan que sufrir as inclemencias do tempo, como víamos. Cando chovía, tal, pois, bueno, había un paraguas ou se había polas de árboles. E como facían? Se yo revisora, oye, agachar a cabeza, que veñan as polas e tal. Sí. Había un lugar, creo que en Pontevedra, non sei se eran uns camareiros, que pasaba con os camareiros? Pontevedra, cando viñamos de Vigo, os miércoles, sí. Ali no Branco e Negro, era un bar. Un restaurante, sí, que ainda existe hoxe. Sí, o Branco e Negro. Pois os camareiros xa tiñan unhas cechas preparadas para levantar as polas, porque senón rompían as polas. Xa sabían o horario, claro. Entón salían eles e... Porque a carga era outra que non é esta, tenéis unha altura así cara de 2 metros de... Sí. De paquetería e todo. Levantaban as polas. Levantaban as polas, eso mesmo. Mira ti que gracia. E despois outra cousa tamén moi curiosa é que o cobrador... que facía para cobrar os da Imperial, que era a zona de arriba? Neste coche precisamente non, pero noutros que teñen cristales de correr e tal, salías de lado e se pasar para arriba, facías algo de malabarismo. O sea, que era un deporte de risco unha profesión de riesgo. E pois outra cosa graciosa, non? Os que iban a Imperial, e que acaba de decir vostede, era que cando había un pinchazo, abaixo, había que dar bombín. Vámonos para baixo, vamos para baixo entón. Ahora acabamos de pinchar, vamos ver unha roda destes... Ora, para baixar o mellor de marcha atrás, Non, sei. máis cómodo, así, nesta posición. Así como vou, non? Ti guíame, Manuel, que ti é o que sabes, Alabou. Oye, daquela había tamén rapaces que se enganchaban coa bicicleta, verdad? Sí. E eso non vos gustaba nada a vos? Bueno, aquela era peligrosa. Moi ben, bueno, xa cumplín un dos soños da miña vida. Home, mira ti que tal, Manuel? Nada, ben. Estás feito un chaval, Subí moitas veces, xa veis. No, home, xa, supoño que subí a veces e veces. Sí. Cantos kilómetros non farías ti? Bof. A ver, chegamos aquí. Onde está o bombín? Bombín, aquí. Porque, claro, imagínense vostedes que ano podía ser nos que ti ibas conducindo polas estradas por aí adiante. A ver, en que ano? Por se nos situemos, ano 50, 60... Pola estrada, sí? Sí, nos anos 60. Nos anos 60. Entón, producías o pinchazo, entón ti decía... Cambiabas o neumático, ou se non daba aire, tirabas, pero se perdía pouco. Había que sacar a todo o mundo todos para fora. Non, xa a xente era voluntaria. A ver, eu do bombín, tal, 100 bombinazos, era un kilo. Os da Imperial baixaban. Os da Imperial baixaban, e os de dentro tamén, se facía falta.
E era para que dar bombín. Pero a roda como a quitabades? Non, a roda daba así de aire, se non perdía moito, o sea... Pero había un pinchazo, escaparía o aire por algún lado. Bueno, pero cando chegabas ao destino xa arreglaba a roda e tal. Pero vale. se perdía pouco, se perdía moito xa había que cambialo. Claro. E estos eran os bombíns? Os bombíns de antes, sí. Canto lle tiñades que dar para hinchar unha roda deste tipo? 100 bombinazos sobre 1 kilo, era. O sea que había 100, había que darlle ben. Había que darlle fuerte. Me enseñes o motor? Eu non é que sexa moi entendido nestas cosas de motor. Porque isto é un coche que reparaste despois. Este camiñou os seus kilómetros sí. polas carreteras de Galicia, pero ahora está restaurado por vos, non? Sí. Así como este tedes, ademais, creo que 10 máis, non? Sí, hai 10 autobuses e 4 camións. Que maravilla. Sí, restaurouse todo, bueno... Que maravilla. Deixouse en condicións para ir a calquer lado. Que preciosidade, de verdade. Ben, bueno, vamos a falar con Manuel Iglesias que... que tal? Hola, Manuel. Ti és o revisor, non? A ver que me podo poñer por aquí. Senta? Aí, sí, que se sente. Ti sufriches, que? Algún percance? Dime. Era a escala máis baixa para que se empezaba despois. Sí. Claro, empezabase de revisor, de chaval novo, despois ibase collendo práctica e podías chegar a conducir. Algún sucedido tiveste ti aquí dentro deste coche? Bueno, pois o revisor era a parte máis activa dos coches de feira e tamén dos coches de línea, porque además de acomodar a carga había que subila, baixala, atender a acomodar a xente, cobrarlle, dirigirlle as maniobras ao condutor, aos cháuferes, que eran daqueles tempos. Agora son condutores. Como se chamaban daquela? Cháuferes. Os cháuferes chamabades. Moi ben, o franchute. O sea que aquí o cómodo era ir de condutor, o que traballaba de verdade era o revisor. Era o señorito. Bueno, Manuel Cuíña fillo, porque a empresa é unha empresa familiar. Sí. Oye, é máis fácil conducir estes coches ou conducilos de agora? Porque os de agora fan moitas cosas, pero debe ser complicado, ou non? No, estes son... Vamos, de agora conducense mellor, pero máis ilusión de levar un destes. Claro. Sí. E os chauferes de antes como a ti, bueno, de agora tamén, que sei que sigue dándolle os chauferes, pero os chauferes de antes, os coches de agora vos asustan ou todo o contrario? Non, que va. Levase moito mellor. Moitos anos de vuelo, vellos. Sin dúbida. Dase a calquer cousa, mira. Pero ti non cambias, non? Por un dos modernos, estes que leva 8 Pois non, eu estes coches teño moita ilusión, ou temos, somos unha familia que temos moita ilusión con isto todo. Ajá. Mira unha cosa, depois facíades este traballo. Correo. Porque ademais de transportar a xente, de levala, facíades. O correo era obligatorio, o que lle daba a concesión de línea, tiña a obligación de levar o correo. Iba ao correo, collelo, e deixalo nas paradas, certificados, tiñan que firmar, que recibían o certificado, que era unha libreta como esta, máis ou menos, aí firmabas. Sí. Bueno, mandaban cando os emigrantes, mandaban cartas de Alemania, de Francia, e tiñas que facer cargo de todo. Era de responsables do correo, de responsabilidade. Porque aí había cartos, incluso, facíase xiro. Claro. Había, mira que responsabilidade. Oye, sabes que vamos dar na televisión de Galicia a vida de Eduardo Barreiros o próximo martes. Bueno, pois o próximo martes ás 10 da noite aproximadamente vamos a poñela de novo, que é unha película estupenda, ¿no? E aí hai momentos do coche de liña, ¿no? Sí, porque era un coche de liña. E Eduardo Barreiros, exactamente. Pois esta noite, como estades por aquí, pues vamos a informar ao noso público que o próximo martes na televisión de Galicia imos con esa preciosa, é unha película moi linda, Sí, conta moi bicha, ¿no? Que supoño que sí, como hacemos humano, como profesionais, pois que saibades que o próximo martes aí estamos de novo. Así que la señorita era este coche, ¿no? Había un conductor que se chamaba señorita. Porque Mercedes é un nombre de muller, bueno. Oye, unha cousa, naqueles tempos pensar que unha muller collera un autobús en Galicia, estamos falando de anos... Sí, de anos atrás, moito. 40, 60... Como vías, tía, naquel entón, Manuel? Home, non lo víamos moi... pero... Non era habitual. Según as circunstancias, non? Pero víanse moi poucas. Moi poucas. Hoxe víanse moitas máis mulleres, bueno, ben. Temos unha muller posiblemente a primeira, se non foi a primeira, unha das primeiras conductoras de autobuses.
Está no Falamos programa, con ela, no programa está, non? Está no programa. Ahora dentro dun momento vai subir aquí autobús. Sí? Bueno. Vai subir autobús, estades aquí Pois, con nos. se quere dar un paseo con el, non hai problema. Ti deixaslo levar. Xa está, sí, a ver. Bueno, si non imagino de ti. Exactamente, unha chouferesa, dime aquí o director, unha chouferesa. Unha chouferesa, sí. Director, que temos no escenario? Que acaban de aplaudirlle. Bueno, son unhas rapazas, acaban de editar un disco maravilloso, recollendo todos esos tesouros da cultura tradicional, e este é un pouco do resultado. Magnífico, Lagarteiras. E logo estará aquí sentada a chouferesa, a primeira chouferesa de Galicia. Non se vayan, cuidas. Efectivamente, Lagarteiras, un disco no mercado, preciosa colección de temas que recolleron. Bueno, decíalles que estou dentro do Mercedes, de unha empresa de autogares Cuiña, e teño sentado ahora mesmo no conductor, a choferesa, posiblemente a primeira de toda Galicia, Luisa. Como estamos, servida? Que tal, Luisa? Ben, usted? Eu estou estupendamente. Exactamente. Si que confianza teño que vai conducindo o de costas. Efectivamente. Xa vai vostede diante, a mí que vai mirar. Que tal, como estamos? Bien. Foi vostede a primeira? Sí. Primeira de Galicia, sí. De todo Galicia. Anda, mira ti. Pero isto, Luisa, por que o fixo? Porque lle encantaba a vostede o tema do motor, dos coches, que era raro. Que ano era aquel? Bueno, o ano era o 1974. 1974. E claro que as mulleres conducían xa era raro, pero que levaran un autobús. É que non, hasta aquela etapa non eran utilizables as mulleres para conducir. Salía daquela. Non me diga, non se podía. Sí, non se podía. O sea, directamente vostede quería ir a sacar o carné, non podía. Bueno, que nosotros temos autocares. Sí. Que son autocares de arriba. Vostedes son a empresa de arriba. As grandes arriba, empresas de Movimento, Cospeito, Lugo. Sí, señor. Sí, entonces, a min necesitaba a mí, pues claro, para conducir gustaba a mí, necesitaba un carné. Sí. Para conducir un autocar. Un autocar. Vostede para conducir coche tiña, xa? Sí, sí, xa tiña. Entonces, como saliu a lei esa, pues dixo meu marido, dixo, bueno, pues sobre as que sacar o carné, pues sacar o carné. E foi? E foi. E sacou unha primeira o de autocar? Sí, de autocar, sí. A primeira, seguro que sí.
O sea, que nunca... Sí, facíase primeiras prácticas e despois primeiro a teórica, despois prácticas. Sí, e nunca tivo que escoitar aquelo que tantas escoitaron, como era aquelo peligro constante, muller ao volante. Pois non. Nunca escoitou? Non. Que me di? Nunca naide nin notei nunca que naide que se subira ao coche pois en tranquilo. Porque a veces vese que se, bueno, que eso iba a preguntar. Alguén que subira ao autobús diría, eu baixo. No, nunca en la vida. Usted ademais dedicouse moito ao transporte escolar. Sí. A maioría ao transporte escolar. Sí. Mire que ben se portaron logo con vostede. O sea, que vostede rompeu completamente todos eses malos ditos que din ao redor das mulleres ao volante. Sí, bueno. Eu coincidiríame, a mí nunca me dixeron nada. E nunca lle puxeron unha multa? Nunca. Bueno, non a pillarían nunca, quere decir, non? Non sei se non me colleron, sei. Alguna cousa faría. Pero nunca me chamaron, me pararon os de tráfico. Tampouco? Nunca. Igual dirían, cuidado unha muller fora, non a pares, porque... Claro, é en peligro. Non vaya a decirnos algo, non nos vaya a echar. Bueno, que nos trouxo aquí... Perdón, espera. Home, Lizardo! Mira que nos trouxo aquí. Que tal, Lizardo? Mira que estou aquí co... Que che pasa? Agora sales tú, para marchar eu para casa. No, tío, que estás queimado. Vou ir ao médico primeiro, dame tempo de ir ali e depois marcho. Pois casi vai o momento, vai. Árdame aí un billete. No. Pero se vou ter que ir a pé que che fendo pola alma. Hola. Vai queimado. Sí, anda sempre queimado. Estos eran os billetes daquela época, non? Daquela época. Acórdanse vostedes? Aquí endosaban pesetas. Que se daban daquela eran pesetas. Que tempo, seguro que está a xente mirando agora isto e dirá, que si me acordo cando o revisor pasaba e levaba eses tacos de madeira cos billetes polos dous lados. Segundo agora se leva, porque claro, había varios puntos entonces para cada sitio tiña o seu E nome. aquí estaban tamén as carteiras. As carteiras que levaban colgados os revisores, os cobradores. Claro. Que tempos aquel. E estas eran as chaquetas. Temos tamén aquí a chaqueta que levaba o conductor. O cobrador. Ese é do cobrador. Este é do cobrador. Sí. Que pon aquí de arriba. Bueno, de arriba era unha gran empresa tamén de transportes. Sí. De arriba. Pues aquí estamos, sentados con Luisa Hermida, a primeira choferesa, como decían. Chamaban choferesa vostede tamén? Sí, daquela chamábase... Sí, en vez de decir agora conductor, decíase chofer. Chofer, sí. Vostede sigue conducindo? Sí. Gustalle? Sí. Moi ben. Sí. Cambiou moito. E leva tamén destos autobuses grandes agora? Ou... Sí, conducido cos autobuses grandes. Dos novos? Estos que levan servo dirección, servo freno, servo non sei que, que navegan por todo lado. Por todo lado. Maravilloso. Bueno, eu afora, a verdad, nunca salín. Logo, por ali sí, pero decir facer viaxes a Francia, a Barcelona, por alú, no. Teño unhas netas, dúas netas, que unha chamalle Loli e outra Marisa, que están aí agora. Esas van a sí. É que valía que son a familia vosta. Van a Francia, van a donde faga falta. Sí que nos dixemos, bueno, pues vamos traer a primeira muller choferesa de Galicia que seguro que ten anécdotas. Pois nunca lle pasou nada, ningún accidente. Ningún accidente, ninguna multa. Ninguna multa, ni un pinchazo tan siquiera. Que eso é unha suerte. Amén. Unha suerte grandísima, Ningún pinchazo. Nunca tuve un accidente, ni nunca me parou o coche que me tuveran que ir. As compañías de seguro tienen que estar encantadas con usted. Se todos se serían como a mí. Aplauden, nada máis se van a facer unha homenaxe. Van, sí, van bueno, boas. Un placer que estén aquí esta noite recordando estes tempos do coche de liña tan entrañables para tanta xente. Gracias a vostede. Vamos ver que lle pasou a Lizardo, que íamos tan queimado a por. Pois, iremos logo. Vamos a ver a Lizardo. Moi buena, todo lo bello. Bueno, Dios mío, Lizardo, pero... ¿Qué? ¿Pero qué? Ten usted queimado. Negro. O que viña é negro. Non, xa vexo que ven negro. O que viña é negro. Que? O domingo pasado. Sí. Foi o día da muller traballadora. É verdad, certo, sí señor, foi o día da muller traballadora. E por certo é un día que hai que celebrar que a muller se incorporou ao mercado laboral para qué? Para intentar conseguir unha certa liberdade económica para que o día de mañá se libere do patriarcado, entende? Sí, xa parracha. Esa trapallada toda escoitou na miña generosa, que non sei quen foi o que dixo, que sosei fendo a alma,
E agora resulta que quere cobrar. Bueno, quere ser unha muller salerosa desa. A ver, que salerosa, que salerosa. Se quere nacer asalariada. Eso, carallo, unha ensalada. Quere ser unha ensalada. Ensalada ten usted na cabeza. Sí. Ela quere tamén, escoitou na ten ensalada na cabeza. Pero vamos a ver, é normal que unha persona que queira cobrar polo seu traballo. Que xa que estamos falando deso, eu tamén quería mirar de cobrar polo meu traballo, entende? Que isto xa se está pasando... Vale. Ahora non estamos falando deso. Bueno, pero se colaba. Entende? O que pasa é que, claro, ela agora botou contas desde que estamos casados. Ajá. E resulta que lle debo 3.485.327 euros con 50 céntimos. Virgen Santísima. Claro, porque, a ver, 49 anos casados, de lunes a domingo, a 10 euros a hora, 3 millóns e pico. E como non lle pago, puxoseme en folga e agora nada de fliqui-fliqui e teño que faer eu as cousas todas da casa, entende que teño que faer eu todo, caralho. Teño unhas holchas normal. Pero vamos a ver, haberá que ir cos tempos, haberá que se modernizar. Digo, aunque faga algo na casa, non lle caerán os anillos, non será para tanto botar unha moudiña na casa. Usted non ten ni idea do que digo. Usted non ten ni idea. Para ser unha muller galega, hai que se levantar ás 7 da mañá, hai que ir buscar leña, encender a bilbaína, cantarlle o poto aos porcos, debullarlle o millo para lle dar ás galiñas, preparar o desayuno, facer as camas, preparar o xantar, poñer a lavadora, tender a ropa... Vale. E todo eso antes das 10 da mañá, entende? Eu non podo. Eu non dou máis. É imposible ser muller, é moi difícil, Dios. Non entendo o carallo do forno, funlle abrir ali, estou poume un polo, veu má cara, e tiñalle metido unha botella de coñá polo cu para que estuvera hablando, agora estáceme muchísimo que non aguante. Xa. Ahora entendo por que ven usted fica cara, claro. Non se dá. Bueno, pues nada, non se preocupe, imos facer unha cousa, imoslle solucionar o problema, imoslle sacar o que é o seu lado femenino. Así xa... Me vai sacar o qué? O lado femenino de usted, imoslle sacar o lado femenino. Vai me sacar un lado? O lado é igualame, quere que lle solucione o problema? Sí. Bueno, pues nada, póngase de pé. Quítamo que sea, arráncamo de cuajo, non me poña anestesia, usted dille pa diante, pero quítame deste sin vivir, que si... Vale, canda, cabe, póñase de pé, por favor, que teña aquí a solución, veña, póñase de pé, póñase usted de pé. Póñase de pé que llevamos a arreglar o problema. Que sacar o que é o seu lado. Abra os brazos, ande, por favor, abra os brazos un momentiño. Non mira a atracar. Non, home, voulle sacar o lado femenino de usted, mire, xa verá, ves? Fure por aquí, fure, aí, fuerte, aí, fure. Non sei se lle será da talla. Pero se me queda puxo mal. Non sei se será do revés. Colla así, como Superman. Pero que carallo é isto? Usted ve, botaxe na toda tarde en busca da bata e agora pa mamar. Usted ve a bata? Vexo, que a vista non me afectou. Usted sabe o que é esta bata? Pois sen que me mate. Señor Lizardo, esta bata que ten usted posta, esta bata fai da muller galega unha matriarca poderosa, entende? Fai da muller galega unha heroína que saca a súa familia adiante día tras día, o que hai sempre, entende? Empezou a notar os superpoderes. Que superpoderes? Sí, señor. Que di? Claro, que fai? Parte de aí, que teño que ir poñer as patacas do cedo e teño que ir sacar a remolacha. Hasta outro día. Pero, oiga, hombre, que non me pago a cachar na hora. Pero, Marta Sánchez, forte aplauso para ela. Bueno, aquí está rondalla de Club de Campo de Ferrol, Las Pepitas. Ti sabes que en Ferrol hai unha tradición ahora cando chega esta época do San José de que salen a cantar rondallas, chamanlle as pepitas. Nunca escoitaras de eso? No. Pero a ver, unha tradición moi linda. Ahora nos van a cantar dentro de un momento. Bueno, ¿qué tal, Marta Sánchez? Fenomenal. Gracias, por vir. Pero cómo no voy a venir si esta es mi casa, ¿no? Efectivamente, nos reivindicamos esa parte galega de Marta Sánchez, a nosa querida galega Marta Sánchez, que disco novo no mercado, disco, sí. E aparte que estás absolutamente orgullosa, Mucho. Porque é todo teu. Sí, todo compuesto por mí, con toda la ilusión de que os guste y bueno, canciones propias que me han salido ahí, alguien me inspiró, creo que mi hermana me ayudó mucho también. Bueno, hay mucha gente que no sabe que yo he compuesto toda mi carrera, hay muchas canciones por mis discos, lo que pasa es que, bueno,
no han sido muchas singles y no se han radiado, pero compongo desde siempre. Pero esta es la primera vez que hago el disco entero junto con Daniel Terán y Pablo Chando. Y ahí votaste absolutamente todo. Aparte, dices que, lo que leemos nas entrevistas, que eres unha muller absolutamente nova, que queres deixar esa Marta Sánchez que, bueno, un pouco como todos, o pasado é e o presente, ¿no? E ese cambio... Bueno, siempre hay que cambiar, ¿no? Ya llega una época en que quiero ser, pues, otra Marta, ¿no? La otra ya no tiene cabida y siempre, pues, seré yo siempre, ¿no? Pero hay que reciclarse. Esta canción que vas cantar agora precisamente é como autobiográfica. A que venga a continuación, no tanto. ¿no? Bueno, no tanto. Es un... O unha declaración de intencións sí, do que queres ser a partir de agora. Una letra que me surgió en un avión, que se me ocurrió, pues para animar a todas las mujeres y a todos los hombres también que están, pues, pasando por un momento difícil, de lucha, como estamos todos, ¿no? Pero yo creo que a todos nos ha tocado pasar momentos difíciles y bueno, como bien dice la canción, nunca hay que rendirse, ¿no? Y por eso la titulé así, La que nunca se rinde. La que nunca se rinde, exactamente. Marta Sánchez, La que nunca se rinde. Vamos, escoitamos a canción, entón, parece che ben. Vale. ¿Cómo está tu madre? Marta. Muy bien. ¿Dónde está? En Madrid, ahora está al revés. Ella en Madrid y yo aquí. Pero no nos estará mirando desde Madrid. Seguro no que sé, sí. no, bueno. En casa no tenemos... Bicos, bueno, creo que no hemos puesto... ¿Qué pasa? ¿No te esa galega en Madrid? No, en casa no la tengo... ¿Cómo se dice? Sintonizada. Bueno, está bien. Pero bueno, por internet, luego al televisión a la carta. Vale, estupendamente. Marta Sánchez esta noite está aquí no lugar da televisión de Galicia. Disco novo, escoiten esta canción, escoiten a letra dela,
Marta Sánchez, vale, ainda nos queda escoitar unha canción dese precioso disco que hoxe nos presenta aquí Marta, é un disco moi bonito, a mí me gusta moi. E a última é unha canción, unha balada, verás que... Bueno, Marta, escoitar con calma. Marta ten unha voz espectacular. A que sí? Marta ten unha gran voz. Das grandes de España, no, sí. No, eles son da rondalla do Club de Campo de Ferrol, que conmemoran as pepitas. Ahora falamos e cantamos das pepitas. Unha das tradicións musicais máis lindas que hai aquí na nosa terra. Santiago Pebá! Que chove, que xa chove, Bueno, chover non chove, non, Pemá? Chover non chove. Ahora vai un frío. Eso sí. Saindo o plató hai cosa de 2 horas aí a... Non sei que tiña que sair eu. Que frío iba, Dios. Máis que nada xa non é o número. É que hai moi pouca humedade. E se o levas a unha tabla, inda que vexas 6 graus positivos que pode haber ahora, a sensación túa son 3 baixo cero. 3 ves? Eso é o que notas ti. Xa decía eu que iba moito frío. Ves o solete, parece que... Sí. Pero non. Hai luz aínda. Acórdate, vale máis sudar que estornudar. Tamén é certo. Bueno, atención que hai festas de San Benito en Gondomar. Sí, E señor. ademais... Sí, aí están os de... A Rosita de Cristalero, que é unha das auténticas mater desa festa. É a vindeira semana, da que daremos cumprida ademais información o vindeiro venres, sábado e domingo. 20, 21 e 22. 20 e 21 de San Benito, en Gondomar. Bueno, e... Vou felicitar que cumpriron 50 anos, van cumprir o día 12 os xemelgos de San Pedro de Visma, Mili e José. Moitísimos bicos e moitos parabéns. 50 anos non se fan todos os días tampouco, así que parabéns. Grandes recordos me trae a mi San Pedro de Visma. Vamos con refráns, por favor. Imos aló. A ver logo. Cando marzo vai mediar, debe o tempo cambiar. Estamos a piques. E iso que quere decir? Porque... Home, que pode... Cambia porque vai frío. Sempre. Cambiar. Para ben ou para mal, pero bueno, eu penso que de todos os xeitos ahora imos a ter un pequeno cambio, chegarán algunhas chuvias, non hai que pensar en... Pero ven outra vez algo de... Sí, pero sempre coincide. Neve non? Sí. Sí, vouche explicar moi rápido. Ten que nevar, que a última nevada que cae, que pode ser nas zonas da montaña, é o que se denomina a nevada do Cuco. Unha vez que pasa eso, depois o Cuco ven. Pero ainda faltan días para a nevarada do Cuco. A nevarada do Cuco. Sí. Atención. Como sabe que non. Imos cun clásico. Marzo ventoso e abril chuvioso sacan a maio florido e fermoso. Logo, hombre, é unha maravilla. É un refrán moi bonito. Toda a vida. Sí, moi lindo. Bueno, esta fin de semana tranquilos? Sí, esta fin de semana tranquilo. Eu penso, bueno, por suposto, con temperaturas frías e ambiente frío, pero ceos prácticamente despexados, agás de xa o mércores pola tarde, e o xoves pode chover algo, pero penso que despois volvo o tempo. Oye, contástenos unha anécdota do coche de liña, non sei que pasou na parte imperial, na parte de arriba. Sí, bueno, eu na miña adolescencia pois tocou vivir un pouco eso, non se chamaba gasoil, se chamaba aceite pesado, non se chamaba gasolina, era benzina, costaba 8 pesetas o litro, nunca oías. E bueno, pois en unha ocasión parece ser que un comerciante de Noia pediu a Santiago que lle mandaran 2 caixas de mortos. Entón mandaron nos construir na parte de arriba, como ese coche que vimos aquí, de Cuiña, arrimarnos ali. Nesa época, que xusto cando hai máis inestabilidade, no Alto do Martelo, toda esa zona, pois aí hai unhas arabiadas serias. Entón había xente que había pagado menos e iba sentado arriba. Eu fui ás festas de Noia, algo de aí. Entón, pois, foron baixándose e tal, e quedou un. E cando estaba no medio de toda aquela treboada de Sarabia, colleu e dixo, que fago aquí? Abreu a caixa e meteuse dentro. Así non se mollaba. Entón parou o autobús e deberon de subir 2 ou 3 personas arriba. E nada, el seguiu, o autobús seguiu, pero cando veu que xa na caixa non golpeaba a Sarabia, colleu, abreu a caixa e levantouse. E os outros viron salir aquelo ali, ¡puah! Non foron pa cuneta volando porque non era momento. Eso non sei o que pasou, pero bueno, aí queda.
Bueno, o susto tiña que ser cara morrocotudo. A ver, temos unha chamada telefónica e atendemos, claro está. Hola, moi boas noites. Hola, boas noites. Hola, amigo, como se chama? Vamos a ver, eu son Luís, daqui da parroquia de Santa María de Macendo, no concello de Castelo de Miño. Ah, moi ben, estupendamente. Bueno. Perdón, como dixo que se chamaba, que non me acordo? Eu chamame Luís. Luís. Ah, hola, Sí. Luís. Dígame. Bueno, vamos a ver. Eu acabo de ver aí un coche. Sí. Eu acabo de ver aí un coche que é un coche de moito luxo. O de Cuiña. O de Cuiña. Esos coches Precioso. só funcionaban nas grandes cidades. Bueno, non sei se en Eu Barcelona. voulle falar. Nas grandes cidades, di que funcionaba. Bueno, nas grandes cidades ou, bueno, nas grandes trayectos, digamos, de alguma maneira, non? Sí, Trayectos. sí. Bueno, pero voulle falar de dous coches moito máis pobres e humildes que recorrían estas zonas rurales do interior. A ver logo. Entón vou falar pouca cousa porque o tempo é pouco. Sí, se nos marcha, sí. Entonces, un era o Rouco. O Rouco era un home que facía a liña entre Macento e Ourense, 30 kilómetros. 30. Tempo, entre 3 a 5 horas, como mínimo. Estaba ben. Bueno, o problema era moito porque había grandes curvas, Claro. había grandes costas, e aqueles coches quentábanse, entonces nas costas de arriba había que parar, botaban fume por todos os lados, había que parar e botarlle agua fría. Pero este señor Rouco era moi popular. Sí. Popular porque era moi aficionado á bebida. Ah, vale. El paraba nas costas, el paraba nas tiendas, e el dicía, sírveme 2 copas de licor café. Como 2? Si 2, unha por min e outra polo coche. Acarrear, máis. Sí, a ver. Vaya combustible, Ainda máis. O home este chegaba e collía unhas borracheiras tremendas. Vale. De tal maneira que había días que había que collelo a subir ao coche. Sí. Entonces, tiña tal borracheira que a veces subía no coche. Entonces preguntaban os veciños, os viaxeiros preguntaban, pero Rouco, tú como faz? Tú ves a carretera? E ele dicíalle, non, eu non vexo unha carretera, eu vexo 3. Iba seguro, entón, iba seguro. Entonces, que faz? Luís, que se nos marcha o tempo, que xa levamos... Acabo seguida. A ver, eu collo pola do medio. E, efectivamente, colla pola do medio e nunca ten un accidente. Agora vou falar de outro e vamos seguida. Veña. Outro era un que facía outro recorrido que era, chamabanlle o sen xeito ou nunca chega. O sen xeito ou nunca chega. Ou nunca chega. Promete. Non chegaba nunca a hora e se por trataba. Bueno, este collía xente pola carretera. Paraba e os veciños e dicíanlle os veciños, dicíanlle, oye, fulano de tal, sube que te levo. E uns subían, pero outros non subían. E non subían por qué? Contestaban, sen xeito. Non subo non, que hoxe levo moita pesa e está esperando na casa. Bueno, paramos aí, porque non seguimos moi Luís, largo, si non, sabes que ten vostede historias para dar e tomar, así me gusta. Sí, podíamos falar horas deste, sí. Luís, pois algún día seguiremos falando, non se preocupe. Moi amable por chamarnos. Moitísimas grazas. Moitísimas grazas. Están enviándonos fotografías de como eran hoxe modernizado, coas carteras que temos, que isto é outra cosa, pero que nos falan dun tempo... Cambian os traxectos, o dos 3 ou 4 horas para 30 kilómetros, afortunadamente xa non. Moi ben, Santiago Pemán, grazas por estar aquí. Moi rápido. Estades preparados? Moi rápido. Para todo, dime. Pasado mañá, atención. 15, día 15. Domingo. Son os famosos idos de marzo. Ah, sí. As témporas estamos aí, non? No, esas xa foron. Isto é unha cosa distinta. Eses ventos de augurios, bons ou malos, vale. Para Xulio César. Sí, para César, sí. Foron malos. Pero xa falaremos deso. Vamos facer unha cosa. A vindeira semana nos faz unha predición de como será a primavera. Xa podes facer? Sí. Podes adiantar? Sí. Ben, a semana que ven, Veña, atentos. Mira como será a primavera que está a chegar xa. Bueno, vámonos cos xacarandainas que son do milloriño que temos na nosa terra. Saben que hai agrupacións moi boas. Unha delas esta noite está aquí, da Coruña, xacarandaina. E logo vamos coas pepitas e Xosé Luis Blanco.
vaite dai, xa podes marchar, que na miña vida te volvo a falar, te volvo a falar, te volvo a falar, e vaite dai, xa podes marchar. Lume, carallo! Paquiño, paquiño, Pepe, paquiño, Pepe Ramón, paquiño da miña alma, dai a volta ao corazón, ai la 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 la, ai la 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 la. Dai a volta, Pepe, se non tolla eu, teu pai é meu sogro, agora son eu, agora son eu, agora son eu, dai a volta, Pepe, se non tolla eu. Algún día era yo en tu plato mejor sopa, ahora soy el veneno en los labios de tu boca. Ay la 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 la, ay la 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 la. Que vaite dai, xa podes marchar, que na miña vida te volvo a falar, te volvo a falar, te volvo a falar, e vaite dai, xa podes marchar. Xacarandaina, que é o próximo 28, non? Sábado 28 de marzo ás 9:30 da noite no Teatro Colón da Coruña, Gala do Patrimonio Inmaterial. Promocionan a candidatura de baile e música de Galicia a Patrimonio Inmaterial da Humanidade ante UNESCO. Sábado 28 no Teatro Colón da Coruña. Dende aquí apoyamos tamén. Teléfono, arriba teléfono. Hola, boas noites. Boas noites, Galloso. Que tal, amigo, como se chama? Bueno, vamos indo, chamome... Vamos de deixar un Pepe de Rumbo. Pepe de Rumbo? Sí. E de que me sona a mí o de Pepe de Rumbo? Sona moito a mí, Pepe de Rumbo. Pasoume unha anécdota aí con a señora e teño medo que volva a dar a outros estacazos. Bueno, vale, pois non, violencia nada, non queremos nada disso. Por eso. A ver, Pepe de Rumbo, dende onde chama usted? Vamos a ver, chamo de aquí de Castro de Rei. Moi ben, un saúdo para lá, para Castro de Rei. Que foi ali? Que Pois pasa? nada, eu andaba con autobús. Claro, ibas pillando na xente, e cando eran novas e guapas, abríalles por diante, claro. E se eran bellas, esas por atrás. E aparece unha, había unha escoba lá no asiento de atrás, e aparece un día dándome estacazos na cabeza, hasta que rompeu a escoba non me deixou. Pero por que lle daba coa escoba na cabeza? Pois dicindo que era un sinvergüenza, que era non sei que era non sei canto, que as novas que lles abría guapas por diante e as vellas e asías por atrás. A escoba que era? Das que tiñan o mango duro ou das... Púxome unha orella en dúas. Pero bueno, levaba razón, ela ou non levaba razón? Algo de razón levaba. Pero eu sempre lle dicía que a porta que estaba averiada. Así, vale, o sea, que algo levaba razón, non? Algo levaba. Pepe de Rumbo, está ben, bueno. Entón, xa levaba penitencia, entón, non hai pena. Sí. Pepe, algo máis que engadir? Veña un saludo para esa conductora que estaba aí no coche, ese vello. A Luisa. Luisa, que fixo moi ben. Está por aí, Luisa, un aplauso para Luisa. De Autos da Riva. Sí. A primeira choferesa de Galicia. Mire, temos aquí nomes que fomos o Guillén, que foi o que nos dixo José Luis, o Pombo, el outro de Corme, o Celta, o Sarasquete. Aquí falta outro que había antes destes, que era o Xurelo. O Xurelo, pola zona de Muxía Camariñas. O Xurelo, sí. A Galaica, temos tamén por aí. Mira este que bonito en Valdoviño, a Cucaracha.
E despois, cando nos modernizamos moito, viñeron os ingleses cunha compañía chamada Arriba. Arriba, sí. O Invencible de Oroso tamén é... Este está moi ben, o Invencible de Oroso. Bueno, Castromil, Freire. O Trenceiro. O había... Había de Vir e Veu. Había de Vir e Veu, está moi ben, O Freire, o Mosquera, o Express de Bea, o Barco, la Unión... Vaca Flaca. Mira este, o Nunca Chega. O Senxeito, a Palomita. O Correo. A Rubia de Muimenta. A Rubia de Muimenta. O que pasa que as rubias non eran os autocares grandes, as rubias eran máis pequenas. Non me acordo aí, sí, eran as pequenas, moi bonitas. A rubia es coche, quero dicir. Coche, sí. Moi ben, bueno, vamos para acá. Xosé Luis Blanco Campaña. Están las pepitas. Como vostede diga. Dende aquí o Círculo Mercantil está a rondalla do Club de Campo. A ver, maestros, un tono aí, que tono temos o que... Quen é o que dá o tono aquí para empezar? O que dá o tono é o mestre... Quen é o que dá o tono para esta historia que temos aquí entre mans? É o mestre Xosé Manuel Couce Fraguela, que é un caso insólito, porque traballou 23 anos como vocalista e guitarra nun grupo, e foi dos poucos que hai en Galicia, eu creo que é o único, que nunca cambiou de orquestra. Empezou con 17 anos nos Players de Ferrol e xubilouse con 40 nos Players de Ferrol. Tipo leal. Eso merece un aplauso, bueno, exactamente, un aplauso aí, sí, señor. Sí. Xosé Manuel. Onde estás, Xosé Manuel? Bueno, ahora vamos a falar contigo. Bueno, un momento. Ti non lle digas nada, Xosé. A ver, ¿dónde está? Quen dá aquí o tono? Sí. A ver, como é isto? A ver. A ver, Xosé Luis, venga tan querida, venga felicidades, hoy canto de vida. Aí está, a rondalla do Círculo do Club de Campo. Non sabía nada, Xosé Luis. Bueno, vaya luxo, de cumpleanos feliz. Sabía que cumpría anos, que non sabía sorpresa. Pero isto avisa, saben, porque na televisión dicimos que todo a verdade, pero ás veces facemos un amaño e dicimos, ti fai, que tal, pero que de verdade que non me dixeron nada. No, isto non si se te fai. enteraches, eso foi porque chisivo alguén, pero non dicimos nada, Falta un minuto, sí. Bueno, pero que adiante. Cantamos outra vez, xa, un minuto, Aquí será por cantar, Sí, por eso. Ando mal. Mira, mentras anuncia, ando mira, mal, sí, xa está. a festa dos callos que temos la preparada. Aí vai todo. Bueno, atención todos, que hai callos. Parabéns. Bueno, prometido débeda, aquí está os callos da festa dos callos de Buscar. Bueno, a ver, algo máis que isto, non? Para todo. No, isto é unha mostra para hoxe. A festa é domingo. Oi, hai callos para todos, enchemos a piscina do Purín toda de callos, toda de callos. Pero, por favor. 40.000 kilos de callos. Rubio, por favor. 3 kilos de chorizos, que están caros. Sí, pero callos vai haber para todos, para todos. Aquí, a verdad que recenden, A recende. Está rico, É a miña colonia. É a miña colonia, sí. Os callos non. Mira unha cosa, Fideo. Todos convidados, todos convidados. Está aí Fideo preparado para... Está preparado porque Fideo vai facer a demostración do que vai ser. Bueno, e repartir entón todo callos para... O domingo. Hoxe van facer só unha mostra, que non para todos non chegan. Vale. A ver, queda alguén callos por aí? A ver, que de xa? Iros probando. Vale, que me estás machando aquí todo o plato. Home, por favor, veña, vámonos a un minuto ¿qué? 20. Vamos un pouquiño. De publicidade. E despois cantamos... Sí, un minuto de 20, estamos con eles xa, A ver, o domingo hai un acto benéfico no pabellón municipal de Cospeito, a terra de Fidel Fernán, Ás 4 da tarde, recollida de roupa, alimentos, xoguetes e tapóns. Así que acto benéfico no pabellón municipal de Cospeito, ás 4 da tarde. Ahora son as 12 e un minuto. Dalle outra vez, para que non se queixe. A ver, dalle. Parabéns. Hola a todos. Bueno, ahora xa son as 12. Tienes que hacer chorar, Eu son de bagua fácil, o sea... Bueno, venga. Grazas, de verdade. Nada, gracias a ti, Xosé. Bueno, deu ser un ano, Eu non sei, claro, agora con estas emocións poñedesme a cousa máis difícil. Pero eu xa estaba emocionado sen isto, porque presentar para min a estes amigos de Ferrol
é algo moi importante, porque en Ferrol, este señor, o director, foi concelleiro de Cultura do Concello de Ferrol en 2 legislaturas. Gardades como ouro en pan unha tradición que é cantarlle a muller nas vésperas do Día das Pepitas, do Día de San Xosé. Contanos, como funciona isto? Bueno, pois é unha tradición máis que centenaria, xa ten polo menos 125 anos. Isto naceu pois para facerlle un agasallo ás mulleres de Ferrol, pero en este caso se buscou naquelas épocas unha festividade, digamos, donde o santo tivese moita sona e houvese moitas pepitas, moitas josefinas, cousa que ahora mismo non hai. E por eso se fai o día ben sendo a víspera de San Xosé. Este ano será o propio día, porque o 20 é festivo. Os festivos, como 20 é festivo, pois é unha festa que se vai de noite. E bueno... Que día é o que temos que ir a Ferrol para presenciar este acto ali mesmo? Este ano 19. 19 a que hora? A partir das 6 da tarde xa empezamos a rondar polas rúas e despois na Praza de Amboasi pois desfilan todas as agrupacións que xa nun escenario se fai pois un festival onde cada agrupación interpreta tres temas. E cada agrupación, perdón, José, cantas agrupacións poden estar esa noite, tarde, noite, o día de 19? Creo que 8 agrupacións. Este ano son 8 contando os de Cariño, os de Ares, os de Mugardos, e todas as demais de Ferrol. Xosé Luís é unha biblioteca sempre que pincha. Témolo de asesor aquí. É que me parece moi fermoso que unha cidade todos os anos lle canta as súas mulleres. Que, por certo, hai algunhas mulleres que queren tamén formar parte destes grupos. Sí, bueno, vamos a ver. Non é unha cuestión machista, o que sucede é que isto é unha ronda que se lle fai a muller. Por lo tanto, as agrupacións naceron como agrupacións de homes que iban a rondar as mulleres. O que pasa é que o tempo nos vai ensinando outras cousas e se abre un pouco a má para que tamén interpreten agrupacións mixtas. Es que vayan elas a rondarvos a vos, formen unha, non digo eu, as pepitos. Hai que engadir que desde o ano 1903 en Ferrol veñen cantando todos os anos de forma ininterrompida. Dicir, a tradición ten máis tempo, pero non se celebrou sempre, non todos os anos. Pero desde o ano 1903 si ven facendo eso, ven sendo unha realidade. E hai que dicir que nese ano naceron, pois, esta tradición, asentouse, naceu o Tour de Francia, naceu o diario ABC, e naceron 2 grandes da música popular, Bing Crosby e o noso paisano Antonio Machín. Ai, amigo. Que Antonio Machín, como saben, naceu en Cuba, pero o seu pai era de Lugo. Sí, señor. E ademais chamábase Lugo de primeiro apelido. Antonio Lugo Machín. En gloria estea que tan felices nos fixo a todos. El tamén lle cantou a muller. Galego, sí, señor. Galego noso. A canción... Teñen un repertorio precioso, pero a canción que leximos esta noite, porque además, Xosé Luís Blanco Campaña, unha canción que fixo... Non, está ben decilo. Eu non elexín. Elexímola, non. Bueno, quero que conste en acta. Elexímola nós, porque... Para min é un honor, porque aparte é unha canción que leva a letra dun dos máis grandes poetas que ten a nosa terra, que é Salvador García Bodaño, da Real Academia Galega. Para min foi un honor poñerlle música a esa letra, e a letra foi feita ex profeso para Ferrol. E para vos, e para Rondalla Club de Campo. Moi linda, moi linda. Van a escoitar vostedes agora. Rondalla que leva 30 anos, e tamén co mesmo director. Que lealtade, é un home serio. Da gusto. Bueno, pasamos a acción. Bueno, a canción chámase Nas ondas do mar, e naturalmente cantalle as mulleres e os homes de Ferrol. Esta canción tamén pensa nos homes que andan polo mar adiante. En Ferrol deso se vedes moito. Miñas donas, meus señores, a Rondalla Club de Campo do Círculo Mercantil e Industrial da cidade de Ferrol. Aí está.
vidros da zona, polos carreiros do vento, nas ondas do mar, palabras de amor, nas ondas do mar, soñei con Ferrol, nas ondas do mar, sinto a tua presencia, nas ondas do mar, palabras de ausencia. Florina de brisa chega, como aquela de primeira, polas ruas da lembranza, os teus cabelos de seda, cando eu te penso de veras, o meu namoro en secreto, detrás dos vidros da zona, polos carreiros do vento, nas ondas do mar, palabras de amor, nas ondas do mar, soñei con Ferrol, nas ondas do mar, sinto a tua presencia, nas ondas do mar, palabras de ausencia, nas ondas do mar, palabras de amor, nas ondas do mar, soñei con Ferrol, nas ondas do mar, sinto a tua presencia, nas ondas do mar, palabras de ausencia, Ferrol, o meu Ferrol. As pepitas de Ferrol. Se esta noite hai algún tsunami en Galicia, tranquilos. Son as vaguas de Ferrol de emoción chorando as mulleres que están enchendo a ría. Qué bonito, qué poético. No, é que se xuntan coa onda das vaguas de Xosé Luis Blanco enchendo a ría de Camariñas. Que se xuntan... Tsunami total. Tanta emoción que vivimos aquí esta noite. Ay. Fantástico, Felicidades a Ferrol e a rondalla do Club de Campo. Felicidades. José Manuel, felicidades. Arriba teléfono. Hola, moi boas noites. Hola. Hola. Hola, boas noites. Que tal, amigo? Como se chama? Eu chamome Bienvenido. Ai, bienvenido. Nome moi bonito nome, sí. Como se chama? Bienvenido. Bienvenido, onde está vostede? Pois estou aquí no Uruguai. Aquí no Uruguai, aí ao lado. Aquí ao lado, ao ladinho. Que ben, que nos chamen dende alá. Como están vostedes? Que hora é en Uruguai, por favor? Aquí son, creo que as 8, por aí, máis ou menos. Aquí son 8 horas de diferencia o que temos. No. Son as 2... Aquí son as 8:15. 8:15. E aquí son as 12:15. Ah, non, 8 da... Vale. Son 4 horas agora. Sí, bienvenido. Pode vostede apagar o volumen da televisión que me estou escoitando desde Uruguai? Mira que... Mira como falo en Alto, Uruguai. claro, Baixa Parece como si estuvieras aquí. Ahora sí, ¿no? A ver, bueno, díganos, de onde é vostede de aquí de Galicia? Eu son de aí dun pueblo entre Tui e Gondomar. Tui e como se chama o lugar, por favor? Malvas, Pexejeiro.
Malvas Pesejeiros. Sí, Bueno. están os dous pueblos están aí xuntos. Moi ben, pois para ali mandamos un saúdo, como non. A ver, díganos, por favor, bienvenido. Mire, o último recuerdo que eu teño foi cando salín de España para aquí, no coche de línea. Ali chamábamos o coche de línea. Sí, como, que ano era aquel que ten vostedes? Ano 58. Ai, Dios mío. Xa foron anos, Sí. 57 anos leva vostede en Uruguai. Levo, no 58, Unha vida, casi 56 anos, por aí, máis ou menos. E desde onde o levou? Onde colleu vostede aquel coche de línea? Bueno, esa línea viña da de Tomiño, Sí. de Tomiño, da Guardia, Sí. a Vigo. Ajá. Entonces, entre aí antes de echar a Gondomar, uns 2 ou 3 kilómetros antes, tiñamos que camiñar, eran como, eu que sei, 4 ou 5 kilómetros para ir a coller Para coller ao coche. a línea, Sí, para a coller línea. o coche. E levou no avión... Sí, perdón. Diga. Cando chegamos aí, o coche viña a tope xa, non se podía... tuvemos que subir para arriba, para onde te iban as maletas, sentados arriba, empezou a chover. Sí. Así que hasta Vigo, chovendo arriba. E mollándose que deu gusto. Vaya recordo de... había que despedirse de Galicia. Vaya tiña que despedida, sí. Bueno, tiña que ser con choiva, non? Bueno, o último viaje que fixo foi na línea esa. Bueno, despois a anécdota, chegamos a Vigo, iban familiares, iba un primo noso que se chama Pepe, como veo hai pouquiño. Sí. Resulta que deixaban entrar os familiares, deixaban entrar ao barco a mirar. Sí. Resulta que se perdeu no barco e non aparecía por ningún lado. E onde se metera? Despois apareceu, empezaron a chamarlo por os altavoces que había. Ah, menos mal. E apareceu o home lá, así que... A Uruguai non chegou, non? Si non acababa zarpando tamén, non? Acababa tamén igual. Levaban a lei a Uruguai. Bueno, vostede foi feliz toda esta vida en Uruguai? Sí, moi ben, moi ben. Bueno. Fui varias veces aí, estuvemos en España tamén. Estupendo. Pois alegrámonos moito. Bienvenido. Ademais, felicitaciones polo programa, que nós aquí ás 6 da tarde estamos acostados no sillón. Moi ben. Esperando que empece o luar. Moi amable. O sea que agora estaremos ata 6 da Pois tarde. ata as 10 da noite case. Sí, casi chegamos ás 10 da noite. Xa casi cean con nós. Aquí non se move nadie do sillón. Como ten que ser, sí, señor. Ademais agora vai vir Xito Sedes a cantar, Sí. Un dos grandes históricos. históricos dos croner galegos. Iso. Que además esta noite vai protagonizar algo realmente sorprendente. Moi bonito. ¡Hombre, galloso! Bueno, ¿qué tal? Bueno, Acabo bienvenido. bienvenido para el hambre. Seguimos aquí, Gracias. Outra cousinha. ¡Hala, bienvenido! A ver, creo que nos quiere decir una cosa. Veño falar eu. Agora o día 23 Sí. cumplimos 53 anos de casados. Así Moi ben. Quero que feliciten a miña muller. Faltaría, ¿cómo se chama? Carmen se chama. Apuntamos aí para o día 23, ¿Cuántos? 50. 53. 53. Veña, queda apuntado. Veña. Gracias, bienvenido. Unha Forte aperta. aplauso para Uruguai. Moi amable. Acabou, Que foi? Oxe é o teu día, Ramiro. Oxe é o meu día, hoxe estamos contentos na empresa que un día, Ben. hoxe tens un programa como Dios manda, A gran Sí, cuiña, É un da tema arriba. bonito, non? Entonces meu pai mandoume que che viñera a falar da nosa empresa porque é máis importante que tedes aquí no lugar. E entonces viñenche falar. Bueno, me, Porque estamos moi contentos con xa a tocar. E eu estou encantada Estás con esta encantada? empresa. Empezamos xa 80 anos que empezou o meu abuelo, que era Ramiro, e eu son a terceira generación, e se Lucía quere, imos a pola cuarta. Que che parece? Ti máis eu non negociamos Cuarta ben. generación. Pero Non se o primeiro que negociamos fixeches ben. foi escacharlle o coche a ela. Pero queda bonito, cuarta generación. Moi romántico para Ramiro contarlle aos Regueiro. netos. Ramiro Regueiro. Bueno, Cuarta generación. Rarre. Estudiaremos o tema. Hombre, pois son o mellor da familia, que son a terceira generación, e a primeira con carné de conducir. Tampouco hai que... Pero que me dis, home, Sí, que sí, estas porque- cosas na televisión, home. Sí, porque meu abuelo empezou cun camión da madeira. Sí. E despois empezou a levar xente á romería no camión da madeira de noite. Sí. E notou que lle gustaba máis e comprou un autobús de verdad. E tiña nombre, porque estalle buscando nombre aos autobuses. Sí, no, están chamando así. E calera vos. Meu abuelo andaba sempre a tope, para chegar antes aos sitios. E a xente dicía, estás tolo, tal. Chamabanlle o Castrón a 1000. Estaba sempre lanzado.
Desastre. Bonito, Morreu non morreu nada no autobús, pero golpes te han dado uns cuantos. Sí, ¿no? Sí. Tiña anécdotas que dicía que iba ca xente, arriba levaban os animales, e unha vez un veciño botou o trigo para arriba, despois veu outro e botou un cocho, e o cocho comeu o trigo, chegaron á feira, empezaron a hostias os dous, e o cocho marchou, quedaron os dous sin nada. Historias así que había sempre. Ai, o abuelo, Dios mío. Meu abuelo estuvo sempre, toda a vida, no tema do autobús, toda a vida. Sí. Morreu no autobús e témolo enterrado no autobús. Que me dis? Sí, pediu el, que quería... Sí, está ali. Elevádelo... Está ali enterrado. E o autobús xa un autobús vello non usamos porque non ten wifi. Menos mal. E como non ten wifi, pois non íamos a ningún lado. Pero foi unha historia triste, porque estaba axudando a un veciño a cargar unha cocha para arriba, unha cocha grande, desas de 18 tetas. E pesaba moito. E o veciño apartouse que oía a coche arriba e matou-nos. Ai, foi así, mírate. Foi increíble. Ai, no, drama. Non foi capaz nin de dicir ai. Claro, que tanto peso. Bueno, xa quedou no autobús, claro. E as desgracias nunca veñen solas, a coche morreu tamén. Bueno. Pero bueno. Pides aproveita. Meu abuelo foi un pionero nesto. Sí. Porque xa hai 70 anos trouxe o público a ruada para Blanco Campaña. Se lle trouxe o público, hai 70 anos. Pero que 70 anos, se leva a Televisión de Galicia 30 anos. Como vai levar a ruada 30 anos? Se Blanco Campaña é máis vello que a ti tes 80 anos, como non vai levar eses anos? Pero veña, pero vamos a ver, Ramiro, pero a ver si centras un pouco. Non é posible, salenche mal as contas. Estás ti engañado, Non estou engañado. Dalle unha volta. Meu pai Pues pregúntalle a teu pai. Saúdo, Ramiro. Veña. Vai a haber que cambiar de empresa, de transporte. Ramiro Regueira, cuidado, Regueira. Bueno, nunca se sabe. Mira que arte camiñando polo escenario. Iso xa para empezar. Eso non o ten calquera. Soy moita solera. No, cando un artista pisa escenario, xa se sabe quen é. Dice, aí hai un artista. E aí está Sito Sedes, grande entre os grandes, que esta noite vai pechar o programa con outros compañeiros que logo lles vamos decir. Con Jorge Sepúlveda, entre outros. Sí, escoitaron ben. Jorge Sepúlveda coímos resucitar esta noite. A Sito non fai falta que está aquí. Bueno, cántanos unha desas cancións que pide o público constantemente cada vez que os satélites aínda siguen saindo a pisar escenarios. Desde o ano 75. Desde o ano 75. Foi grabada, claro. Así se conocieron papá e mamá. Así foi que empezaron. Despois a letra desa canción é bárbara. Sí, atención. Escoitena, por favor, polo gran Sito Sedes. Forte aplauso para él. Así fue que empezaron papá y mamá, tirándose piedritas en la quebrada. Así se enamoraron papá y mamá, tirándose un besito y una guiñada. Así fue que empezaron papá y mamá, y ya somos 14 y esperan más, tirándose piedritas en la quebrada. Así se enamoraron papá y mamá. Así fue que empezaron papá y mamá, tirándose piedritas en la quebrada. Así se enamoraron papá y mamá, tirándose un besito y una guiñada. Así fue que empezaron papá y mamá, y ya somos 14 y esperan más, tirándose piedritas en la quebrada. Así se enamoraron papá y mamá.
Así fue que empezaron papá y mamá, tirándose piedritas en la quebrada. Así se enamoraron papá y mamá, tirándose un besito y una guiñada. Así fue que empezaron papá y mamá, y ya somos 14 y esperan más, tirándose piedritas en la quebrada. Así se enamoraron papá y mamá. Moi ben, Sito Sedes e esta noite aquí está con nos no lugar. Cantas veces bailamos esta canción. Eu teño unha amiga que os seus pais namoráronse precisamente nun coche de liña. O sea, esta historia é real. Non digo quen é, pero... O primeiro vistazo foi aí, eu sei de alguna historia tamén. Coñécelos, non? Sí, soame. Por eso digo que... Mira, nos acaban de... seguimos vendo... como era? Os sarachos. Os sarachos, a galaica. O Mosquera tamén, en Boqueixón, en Touro. Ai, home, de Touro, saúdos para Touro. Non chama ninguén de Buscás logo. Pues non sei que liña tedes ali en Buscás. Ali a liña a redonda, a de fideo, así, redonda. A liña curva. Que temos, a liña curva. Unha cousa, que mellor interésavos para o 15 de agosto, para as festas de que estades buscando Estamos a tope, cartel. bueno, a ver. Sei que tedes o cartel que xa verte. Pero digo que esta noite Sito Sedes. Sito Sedes. Jorge Sepúlveda. Jorge Sepúlveda. E uns rapaces que se chaman David e Risk, que eso, son de bella escola. Eso para rapazada, que son para rapeiros. Jonathan, eso Pero vai gustar, imagínense, rapeiros, con Jorge Sepúlveda e Sito Sedes facendo o tema Morriña de Eduardo Dil, o clásico Morriña. Nada menos, Esto só pasa en Luar, esto só pasa en Luar. No, Nestes finales apoteósicos non E sei. xusto antes de Sito, Jorge Sepúlveda e os rapeiros, Marta Sánchez. E antes a festa dos callos de Buscás. Veña, pedazo de festa. Hoxe vamos traer así unha demostración, nada máis. Hai unha cousa, perdona, Rubio, antes de seguir. O domingo, o acto benéfico no pabillón municipal que anunciamos de Cospeito é moi menta, É no pabillón municipal de Muimenta. Evidentemente de Cospeito, pero é Muimenta. Ás 4 da tarde se recolle a roupa, alimentos, xoguetes e tapóns, de acordo? Que é ratificación. Saúdos, Muimenta! Que son dali al lado. Bueno, a ver, veña, os callos, están preparados? Imos preparados. Que a xente xa ten fame. Ten fame? Veña, vamos para lá. Bueno, ademais, xa veredes que festa dos callos... Fideo, que tal? Todo de balde, Todo de balde. A ver, aquí non hai quen atenda ou que? Xa vou, tranquilo. Estaba aí con dos buses, tranquilo. Ides ver, vamos. Que festaza, Estaba seco. Nada, temos unhas festas en Buscás. Festa gastronómica, pero das boas, De clocló. De clocló, todo de balde. A fartar. Comes o que queiras, vamos, todo gratis. O que queiras, home, claro que si, veña, demostramos ou que? Porque cando queiras, home, cando queiras. Veña, como unha de callos daquela. Non se vou poñer callos, Mira como lesto. Mira, que virguería, home, que virguería. Gloria bendita. Esto non os faste na casa, non, home, non. E xa vos digo, de balde. De clocló. Seguir o peto, nada. De clocló. Menú completo, sen sacar a mando peto. Aquí non hai que pagar nada, señora. Non hai, mira como lesto. Vaya callos, Encho plato, non anda con caralladas. E non sei se botarei por fora. Por fames. Si costo mesmo aquí. Aquí además podes votar a veces que queiras, que non andamos aí. Veña. Chéganche. Chega. Aí van. Bueno, mira que platazo, Bueno, pues nada, aí vou. Un momento. Que? 50 euros. Pero como 50 euros non eran de balde. Os callos sí, pero o plato non. Un plato? O plato hai que pagarlo, ou hai que pagar o plato. Pero nin que fora de Sargadelos, carallo. Como se vou dar 50 euros por plástico? Que é plástico? Porque son os cartos que levan comisión. Meña, 50 euros... A ver, tamén che digo, que podes votar as veces que queiras. Podo repetir? Podes repetir, encher, as veces que queiras. Como si vomitas aí, podes comer máis. Que faga falta, home. Inda que te sacan polas orellas, podes comer máis. Veña, ahora, 50 euros, xa está. Aí está, por aí tes. Por que paga comisión? Que aproveite. Bueno, aí vamos, A camiseta hawaiana non ten peto. Rubio. Dime. Dame unha culler, como non, home, como non. Eu carmar.
Que queres, come cas más? 50 euros. 50 euros? Sí, 50 euros. A propos a casa por unha? No, da casa non valen. E logo? No, temos un detector de metais e non pasa, dache unha descarga eléctrica. Nada, hai que comprar da comisión. A ver, son 50 euros, pero tamén que podes botar as veces que queiras. As veces que queiras, home. Que isto ao final sale barato. Sale barato, home, sale barato. Sí, compensa. Compensa. Aí tes. Bueno, aí vamos. Mira, un buquiño de pan non terás, verdad? De pan? Sí. De pan, pois ahora posme así nun apreto, porque pan, al pan e al vino. Pan, non teño pan, pero mira, botoche un pouco máis de callos, que o pan está carísimo. Eso é Neda, a festa de Neda, pero... Calloso, terás pan por aí? É que debino comer antes porque non... O pan engorda. Engorda. Ti come tranquilo. Pican, carallo. Pican, porque así a xente dalle máis o drinking. Pois falando de drinking, hai viño? Hai viño, temo... Non vai haber viño. Como non vai haber viño na festa de Buscás? Bueno, en que festa galega non hai viño? Non haberá outra cousa, pero hai viño para encher unha piscina olímpica, se fai falta. Para. Pero canto costa o viño? Que pregunta? De balde. O viño de clocló, o viño aquí non se paga. Vale. Aquí regamos en viño. O viño de balde. Home. Aí fixeron ben, porque claro, como é gratis, pues... Que queres, blanco ou tinto? Blanco non queda. Tinto daquela. Tinto logo. Temos un tinto aquí, xa verás que maravilla de tinto. Avisa top, ai. Xa verás isto, que virguería. Mira. Mira como ule, mellor cos callos aínda. No, viño é moi boa cousa de ver viño. 50 euros. Pero vamos a ver, non me acabas de decir que era de balde. Sí, home, sí, o viño sí, pero o cazo non. Que te crees? Non ves que isto é de dolería, para o próximo venres. Isto é artesanía pura. 50 euros tamén. Pero podes botar o viño que queiras, o que queiras. Vamos, ata que caigas borracho aí. Pues veña, 50 euros. Sí, que podes botar o que queiras. Eso ao final sale barato. E como se queres botar... Mira, voulle botar cubata tamén. Por 50 euros. Ven Galloso con pan aí, ven un panadeiro. Moi ben, Galloso, moi ben. Do bocata dos nenos, seguro. Trai. Gracias, Galloso. Que toma. Unha propina. Porque o pan... Pero que pan me traes, ó? Dillo, Galloso, a mí que me dis. Demasiado que foi a casa a buscar o pan, que tiña ali para o sándwich cando chega a casa pola noite. Bueno, pois... Toma, mira, ás 3. Así fajo un bocadillo. Sí, hombre, sí, como público del lugar. Aí está, bueno, Ai, que ben lle queda, Sí, aquela que... Meu pan non cho cobro, porque tú dato xo Galloso. Bueno, está ben, lo veo. E non miras cobrar por dar na barra, non? No. É unha boa idea, Ao mellor pro ano, pero non, este ano non. Unha cousa. Cobras por todo, carai, Viñeches en coche ou viñeches no bus da liña? No, viñen en coche. Viñeches en coche? Pero non hai problema que isto non dá, home, isto non... Aí vai. Vou ayudar un pouco, carai. Bota. Podes entrar a veces que queiras, tú bota. Non, non é por dar. Isto alcoholemia non dá, me parece sei un atallo, non hai problema. Non é polo da alcoholemia, ademais está aí o cabo da Garda Civil, bailando co mozo, non o ves? Non é por eso. Que ben bailan, Que ben bailan os dous, aí. Van a clases, bailar pegados e bailar. Non é por eso, home, que viñeches en coche logo. Viñe. E onde aparcaches? Aí na deira do Recostrón. Pois 50 euros. Pero por que? Porque ese é o aparcamento da comisión. Aparcaras no cruceiro e xa non che cobraba nada, pero queres vir co coche á festa? Pois 50 euros. Veña, 50 euros. Como crees que pagamos nos esto? Que marcho en 10 minutos. No, como si estás 5 minutos. Mira, 50 euros e 50 euros. Además, podes estar aí o tempo que che dé a gana. Sí. Bueno, antes de como non lo boto o millo. Aí saco o coche. Mira. Orquesta, gente do... Arriba! ¡Cumbia! La de los ojos negros me vuelve loca. ¿Qué orquesta tenemos este año, Vaya orquestas, aparte, ¿sabes qué digo? A orquesta ahora, en marzo,
É moi boa época porque veñen rejaladas. No, non te creas, que este é das caras, Das caras. Además temos que botar zahorra para que entre no tráiler. Aí gastamos un pastón. Por certo, gusta a orquesta? Sí. 50 euros. Pero, que ahora non che pedín nada, Ya, pero antes cobré os callos sen baile. E ahora son callos con baile e son 50 euros máis. Venga, 50 euros, home, que estás aí chupando do bote. 50 euros. Mira, como canto bello, ¡Azúcar! E non te queixes, que podes botar os callos que che dá gana, onde que che dá gana, bota aí. Sí que che compensa, o ti bota os callos que che dá gana, que xa pagaches, home, xa pagaches. Eu, que dis, que podo botar ás veces que me dé a gana, non? As que queiras. Sí, seguro. Sí, así, con que pagaches. Sabes que che digo? Que? Que ponme aí outra ración Poño, me poño. Veñen con fame. Ponme outra. Pero... Queres pan? Toma pan. Toma pan. Pero isto é un golpe de Estado, isto é un atentado contra a autoridade. No, que é verdade. Pero tú crees que se pode facer o presidente da Comisión de Festas isto? Por favor, que me puxeches perdido. Mal, foi o presidente. Menos mal que o floreado da camisa disimula, disimula. Sácame foto, saca foto, que isto... Saca. Isto, vamos, isto... por favor. Pero esto, mira, ¿sabes qué pasa? ¿Qué? Dimito. No, dimito o antes. No, dimito eu, xa non son nunca máis presidente. Eu non sei o que son, pero dimito antes, eu. No, ti non dimites. Sí que dimito. Non. Que sí. Que non. Que sí. Que non. Que non. Que sí. Ves como dimito, xa está, dimitín. Carallo. O presidente e o outro non sabe o que. Realmente non sabe o que. Que tal, Piñeiro? Forte aplausos a Manuel Piñeiro. Que tal? Daniel Juanjo, Manuel Andrade. Boa noite. Tal estades? Moi ben. Ti colliches coche de liña alguna vez? Como, se collín? O coche de liña? Moitas veces. Como lle chaman o coche de liña que pasaba por ali por Mazaricos? Pasan moitos, pero ali en Mazaricos pasan. temos Autos González de toda a vida. Autos González? Claro, Bueno, está ben, dali de pues, San Foja. E en Melide? Melide. Aquí falta un de Melide. Cal é o que Temos o nos comunicaba indo por todo o monte hasta a Coruña, que era un viaxe odioso, porque había moitas curvas por aí por Curtis. O sea, eu estaba aí e fixo así. Sí, no, de repente tal, tamén falta aquí. Pero eu quero, espera, deixame acabar, despois das dicir. Ti acordaraste porque estaba no centro da Coruña, era Pereira, empresa Pereira. Pereira, viña Ourense, pasaba por Melide. Claro que sempre ten que pasar tamén por algún lado de Piñeiro. Pero mira, ti tes línea, Sí. Ti tes línea en Línea Sarria. propia en Sarria. Era propia, sí. Era o Villalón de toda a vida, o Ampián, o Corderí, en fin, había... Que nomes? Corderí, moi bonito. Corderí. Ampián sigue, o Villalón xa non, pero o Villalón percorría era... Claro, moi ben. Bueno, estades preparados para unha noite cada vez máis interesante. Cada vez Estamos máis a piques de que 4 recanteiros se despidan e, Final por de tanto, fase, prontiño. a cousa está que, en fin. Mira, atención. O gran gaiteiro Evia, grande aficionado aos coches que non nos sabíamos, Vamos a acercarnos hasta ali e así. Que tal? Como estás, José Ángel? Un aplauso para Evia. Aquí está o grande gaiteiro. Que tal? Non sabíamos que che gustaban tantos coches a ti. Soy un apasionado de los trastos como este maravilloso autobús, porque además en él viaja un montón de historia, viajan épicas familiares, viaja todo aquello de cuando se iba a las romerías y en el verano se aprovechaba para robar cerezas desde arriba. Todas esas cosas que los viejos cuentan en casa, en las sobremesas, y que son una maravilla de historias. Cuando ves uno de estos autocares o de estos coches antiguos es una... Moi evocador, además, o teu pai tiña algo que ver con eles, non? Teu pai tiña algo que ver cos autocares? No, es el padre de Javier O sea, parte da tua familia. Bueno, sí, tamén, andan por aí. Sí, no, pero en realidad siempre estuvieron presentes en las sobremesas familiares esos autocares que además tenían nombre. ¿Algún recordas?
La Carriola, el Man, la Serrana... Saúdos por Asturias, puxa Asturias, como sempre. Bueno, vamos a escoitar algo realmente curioso, porque a xente dirá, bueno, pues son algún aire asturiano, neste gaiteiro internacional que leva o nome de Asturias, a gaita asturiana polo mundo inteiro, pero non, resulta que vamos a escoitar un tango. Bueno, eso era lo que hacían también los viejos gaiteros. La música viva del momento la tocaban ellos con su gaita. Esto está inspirado en el trabajo de Emilio Rodríguez Morillón, que era un gaitero que vivió de la gaita durante los años 30, 40, 50 en Buenos Aires, que luego retornó a Villaviciosa, a su pueblo, y él vivía de la gaita tocando la música de Buenos Aires del momento, los tangos de Gardel, etcétera, lo que estaba de moda en el momento, ¿no? E íbamos a escoitar precisamente eso, ¿no? Un tangazo. Un tango, y además con ese cariño que tengo yo al repertorio de Gardel, que era lo que escuchaba en la vitrola de mi tía Eulalia, que había traído de vuelta de Buenos Aires. Como saben los asturianos, igual que los gallegos, todos tenemos familia porteña, y bueno, con ese cariño intentamos hacerlo. José Ángel Evia, esta noite no lugar, mañana estás en Milán. Mañana en Milán, sí. Va, así. Así. Son artistas de lugar, xa se sabe, en fin, internacionais. Bueno, van a escoitar algo ustedes moi delicado. A primeira vez que eu escoito un tango. Eu tampouco escoitei nunca. Pois escoiten a Evia. Mañana si quieren en Milán. Evia. Ahora empezamos recantos, no nos vades. José Ángel, gracias de todo corazón, feliz viaje, muchísimas gracias, que sigan los éxitos. José Ángel Evia, Javier, gracias. Fenomenal, bueno, empezamos recantos. Veña, emoción. Atención, recantos Marta Sánchez con una canción muy linda, a mí me encantó, ¿no? Y ese final que no sé, iba a decir, Sito Sedes, rapeiros, La Bella Escola. José Sepúlveda. Jorge Sepúlveda, perdón. Jorge Sepúlveda. Nada menos, unha combinación para non perder. Os rapeiros son David e Risk, de Bella Escola. Bella Escola son estos rapaces de Noia cos que colaboran con nós, que fan os grafitis. Esta noite está a vai isto? A cultura urbana que nos traen al lugar. Sax, como levas o grafite? Ben. Sí, está rematando. Estás contenta? Nos estamos Moito. entusiasmados. Gracias. Tocar Escarmiña. Que liña fan estos? De Vigo, por Vigo, que é a túa terra. Sí. Bueno, que tal? A tarta de Finarreque, invitaste a... Convidei a os Andrade. músicos aí por trás, a Andrade, a ver se atragantaba, pero é que é unha tarta tan rica que non se atraganta ninguén con ela. É unha pena. Fina, riquísima, Moi tarta, un rica. exitazo. Desapareceu. Como se pode apreciar, exitazo que non queda as tartas de Allariz. Eu quería leválas xa hai bastante tempo e dixeron os compañeros de produción aínda non, aínda ten que volver salir galloso con ela. Entón aproveitei para irme facer unha foto co autobús de Cuiña. Dixen, bueno, por mentras tanto. Riquísima, moi rica. Moi rica. Bonito, hai que ir a Allariz. Veña, vamos a empezar co recanto. Veña, imos con recantos. Defendendo a Mariña temos a Vanessa. Hola, Vanessa. Esta noite non puido vir Elena polo recanto de Arousa, mandamoslle un biquiño. E si están pola Costa da Morte Carla e Marta. Hola, Carla, Marta. Polo recanto de Lugo Sur temos a David Veiga. Hola, David. Defendendo a Noia Barbanza, Elma. Que tal, Elma? Esta noite canta polo Miño Pablo Couto. A defensora de Ourense Norte é Roseta. A recanteira de Ourense Oriental é Lucy. Polo recanto da Terra Chá contamos con Ana Fanego. Polas terras da Coruña, Fabio de Sá. Hola, Fabio. Defendendo as terras de Compostela, Miriam.
Representa as terras de Lugo, María Fernández. Hola, María. Polo recanto das terras de Pontevedra, Sara Iglesias. Que tal, Sara? Esta noite canta polas terras do Eume, Irene Amador. Hola, Irene. Non puido vir a recanteira das terras do Ribeiro, Bea Barberá, un biquiño para ela tamén. E defende a Vigo, María Fosado. Esta noite, terras do Eume contra o Miño, Irene Amador e Pablo Couto. Imos dar os teléfonos para que vayan tomando nota. Ainda non poden votar, pero poden anotar. Para votar por Irene Amador, das terras do Eume, 988 600 681. Para votar por Pablo Couto do Miño, 988 600 682. Onde me vou antes? Para as terras do Eume, a terra de Irene. Ah, vale. Entón marchome para arriba. Aquí que pon para... Sandra, de Xenebra. Ah, estaba lendo... Ai, que poña as gafas, non sei que poña as gafas. Parabéns para Sandra de Xenebra, que fixo anos hai uns días. Eso entendino, sí, pero iba a dicir Candra. Dixe, non me sona de nada a mí, non vi a súa tía Paulina de Ourense, xa dicímolo todo, non? Parabéns, Sandra, de Xenebra. Bueno, a ver, sí, parabéns, efectivamente. Terras do Eume, como estamos? Moi boas. Irene Amador. Que pon aquí? A ver, levantade ben isto, non acabo de ver. Ah, bueno, teléfono, todo moi... Oh, que tal? Que mo foi a semana? Bien. Perdón. No. Todo ben? Sí, todo bien, bastante bien. Ensayou moito? Bastante, sí. Vale, primeiro... No puedo más. Isto que típico da lá? Sí, esto lo traemos de Hermanos Díaz, desde As Pontes de Rodríguez. Moi ben, As Pontes, moi ben. Mantecadas das Pontes, sí, señor. Aparte de vos artistas, tamén hai la arpeira das grandes. E isto? Café Amador. Ai, bueno, que non falte nada, non falta nada, para mollar as madallas. Ímonos de viaxe primeiro con Irene, a ver por donde nos transita. Estamos en Narón, en Axouxer, un centro de ocio infantil y familiar, donde Irene viene a acompañarnos muchas veces a cuidar a los niños y la queremos muchísimo porque se porta siempre muy bien con los niños y los niños la quieren mucho a ella. Somos amigas dende hai moitos anos. O que máis destacaría de Irene é o seu entusiasmo. É unha persona moi polifacética, canta, fai teatro, traballa con nenos. Que sepas, Irene, que estamos moi orgullosos de ti. Hola, son María Xosé, a madriña de Irene Amador. Estamos en As Pontes, en unha tenda de roupa que se chama Vilaboi. Estamos con clientes e amigos que viñemos a apoiar a Irene nesta nova tarefa. As mantecadas son o orgullo da repostería das Pontes, igual que Irene é tamén orgullo para todos nós de Ferrolterra como cantante. Pedimos a todos os ponteses e a xente de Ferrolterra que votedes a Irene, porque para nós é a mellor cantante, vamos, sin lugar a duda. E que provedes estas mantecadas que están boísimas. Organizar, que lo probarémosla e depois saberemos si as traemos para todo o público. Que seguro que sí, claro. Lucía, a ver que pasa con Irene. Pois iso que vai pasar é que nos imos poñer románticos con ela, porque nos vai cantar Lúa de Mel. Irene Amador. Muchísimas gracias. Gracias. Moi ben. Pois agora imos para a terra de Pablo Couto, a terra do Miño. Estupendo. Pois vamos para lá. Como estamos, familia? Todo ben? Todos preparados? Moi ben. Que lle toca o pai? Sí. Como sempre. Moi ben, moitas gracias. Bueno, depende do que mande a nai. Efectivamente, sempre mandan as mulleres. Se quere falar ela, encantadísimo. Que vamos decir? Bueno, que tal, Pablo? Preparou moito? Pablo está moi feliz, está moi contento, tocoulle unha canción fantástica e eu vino a traballar moito, de arreo moito, e cando un fillo é feliz, os pais tamén son inmensamente felices. Eso está moi ben. Que nos trouxestes aquí? Estos son licores da terra? Sí, son licores de o Pazo do Valdoviño, que é da zona que el representa, para que os disfrutedes despois. Con esas magdalenas das Pontes vai ser unha noite bárbara. Cando cheguemos a casa, quero decir. Cando cheguemos a casa, efectivamente. Viaxe primeiro, por favor, con Pablo. Mirade que vistas. Dende o río que dá nome ao meu recanto. Dende Monte Santa Tecla, un é recanteiro e un novo recanteiro. O cal lle deseso moita sorte, que disfrute da experiencia e que o chamedes moita xente.
Aquí, en Pazo de Valdomiño, onde se elaboran os mellores licores e augarrentes, estamos con Pablo Couto para desearlle toda a nosa sorte do mundo e presentarlle algún dos nosos produtos para que agudice un pouquiño a voz. Moitas Aquí teño. grazas. Que eres fantástico, tes unha voz preciosa. Pois o que queremos é que gañes este concurso de recanteiros. E nada, pois, desde aquí, desde o Rosal, desde Bodegas Terras Gauda, todo o noso apoio, todo o noso cariño para que gañes pois este concurso. Nada, e o pases, sobre todo, que o pases moi ben. Mira, Pablo, que angulas tan boas temos aquí, en Goián, en Benítez Fernández. Ánimo, Pablo, no programa Luar. Jalloso, a ver cando vais a comprar unhas angulas a Goián. Esta é a nosa raíña do Miño, a Lamprea. Atopámonos en Tui, no restaurante Reino de Galicia, acompañados por Pablo Couto. Vamos a brindar por Pablo. Moita sorte. Boa sorte! Boa sorte! Grazas. Moi ben. Imos a London a escoitar a Pablo. Sí. Como ponte isto, a ver como... Que curioso, Flan. A ver, espera, que non che ven aí. Espera. Que pon aí Pablo, non? A ver, moi lindo. Lucía, a ver que pasa. Pois imos, porque a Pablo ten por diante un tema moi exixente á altura de grandes voces. Vai nos interpretar Granada. Pablo Couto. Granada, terra soñada por mí, un cantar que se fai xitano cando é para ti. No meu cantar feito de cantar, flor de melancolía, que eu che veño a dar. Granada, terra ensanguentada en tardes de touros, que conserva o embruxo dos ollos mouros. Eu soño unha lenda xitana cuberta de flores, e vivo tua boca encarnada, maza delicada que fala de amores. Granada, manola cantada en coplas preciosas. Teño outra cousa que darche que un ramo de rosas de suave fragancia que lle deran marco a Virxe morena. Granada, a tua terra está chea de lindas mulleres de sangue. Moitísimas grazas. Gracias de verdade. Moitas grazas. Bueno, estupendo, temos agora que recordar primeiro os teléfonos, Sí, que imos vostedes aos son teléfonos. determinantes nesta fase tamén. Maravilloso, vale, como sempre, de verdade. Agora, si poden empezar a chamar. Repetimos los teléfonos para votar por Irene Amador das Terras do Eume 988 600 681 e para votar por Pablo Couto do Miño 988 600 682. E temos que felicitar a Pablo que estivo de aniversario esta semana. Moitas felicidades. grazas. Felicidades, Felicidades. Boa celebración, non? Boísima. A ver agora como celebran por aquí, por este lado, ¿no? Parabéns, Pablo, parabéns. A ver, Andrade, creo que tes que empezar ti unha cousa. Que puntuación é a que temos que, ou teñen que superar
para 24. 24 e a que dá seguridade absoluta. No, seguridade dá 25. O sea, con 25 xa pasan a seguinte fase, seguro. Sí. Con 24 están aínda 24. Bueno, pues bueno. Non é por meter presión, é para estar eu informado nada máis. Tranquilísimos, verdade? Non é por meter presión. Non é por meter presión. Quero información, non sei, para ter unha idea de por onde ides. A ver, Manuel de Andrade, por favor. Boas noites, Irene. Buenas noites. Temos moita prisa, Galloso. Vamos mal ben, de tempo. Vamos ben. Estamos, curiosamente, ainda é a unha Digo, da para falar eu, non vai a ser que dicimos que non temos prisa, empeza a falar Piñeiro aí. No, eu non vou falar casi nada hoxe. No. Vamos dinámicos, pero temos... Ven moi abrigado para falar moito. Xa falei, veño lucindo fulano, déxate de tonterías, hombre, por favor. Que pensa un pouco no estilismo, na clase, Boas saber noites, estar. Irene, díxeme que queda moi ben que te interrumpa. Boas noites, Irene. A lúa de mel sempre se asocia a algo divertido, non? Porque sempre cando que, Piñeiro? Bueno, sempre se asocia a algo divertido despois de casarse, ir de lúa de mel sempre ten que ser como unhas vacacións para un matrimonio, non? Para un recién casados. Foi moi aburrida, espero que todos os que se casen non teñan unha lúa de mel tan aburrida como a túa. Sendo unha rapaza que está estudiando tamén interpretación e todo eso, a mellor había que buscar algunha cousiña máis, algún elemento máis para que fora máis divertida. A min resultoume unha actuación moi monótona e moi aburrida, de verdade. Hai que decir que esta canción, non sei Piñeiro que puntuación che vai dar, pero é a preferida de Piñeiro. Quero decir eu antes que el. É unha das cancións que máis lle gusta. Entón, ele sí que vai ser moi crítico, porque cando temos unha canción preferida, sempre somos moitísimo máis críticos. Xa verás que crítico é el, xa verás, é moitísimo. A ver. Entón, pois, creo que tiveches, bueno, aí técnicamente xa veremos tamén o que che di Tania, creo que tiveches certos problemas de afinación e todo eso. Eu vou che dar un 6. Gracias. Te falta menos por 25. Xa queda menos, xa van 6. A ver. Pero por ser crítico, tratarei de ser xusto, que é diferente. Dame o capuchón do bolígrafo que cho tirei e perdino por aí. Pura laza. Docho mel, non te preocupes. No, este non vale. Bueno, Irene, xustiño, a canción cantada para... Gracias, Galloso. Cantada para amarrar... É verdade que me gusta especialmente este tema, así das cancións de toda a vida. Este tema, tanto por Gloria Lasso como por Paloma San Basilio, realmente son fantásticas. Ti cantáchela, non creo que houbera moitos desafines, non sei que dirá despois a señorita Pepis, pero bueno, no, eso non é unha guadaña, non é... A bichusa bonito, que a mi gustame. É cuchillada. Eu vou poñer así un puntiño de emoción a cousa, vouche dar un notable, porque creo que a defendiches considerablemente ben. Un 7... Moitas gracias. E van 13, xa, camiño de 65, non? Eu estaba cardando aquí máis ainda o asunto. Está a noite caldeada. Pois eu noto que Irene que mellorou un montón con respecto ás fases anteriores, nas que cantabas a canción totalmente desafinada, agora solamente desafinas en partes puntuais, xa hai unha evolución, notase que traballaches, así que noraboa. Agora falta transmitir para que non sexa como di Andrade, que non sexa tan monótono, tan aburrido. Ti xogas con ventaxa porque eres actriz, entonces tes que leválo agora ao terreno vocal e saber transmitir coa voz e facer cousas pois que non resulten tan monótonas en riba do escenario. A veces, para min a Lúa de Mel é unha canción super difícil de cantar porque hai que cantala a media voz e o que importa non é a dificultade, senón o produto final, non? O resultado. Facendo e desfacendo, a costureira vai aprendendo, esta noite vou valorar o teu progreso e vouche dar un 7 como a Piñeiro. Moitas gracias. E fan 20 puntos para Irene Amador do xurado a falta do seu público. 20 puntos. 20 puntazos. Oye, pues mira, 20 puntos, volvo a repetir. Se o público lle dá 5, está salvadísimo. O público 5 aseguraría o pase. Mira, non está a cousa tan losa. Sabedes que aquí no lugar, neste escenario, Irene, pisaron este escenario e cantaron tanto Gloria Lasso como Paloma San Basilio cantando esto. Gloria Lasso. Casi nada.
Sí, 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 isto forma parte da nosa historia. Gran Gloria Lasso cantábamos en Touro. Saúdos para Touro. Que voz máis bonita, Gloria Lasso, eh? Sí, unha señora encantadora, además, en fin, bueno, foi un momento de estos grandes importantes que vivimos no lugar. Históricos. Sí, históricos. A ver, estamos agora con Pablo con Couto. Pablo. Empezamos con Manuel de Andrade de novo. Boas noites, Pablo. Moi boas noites. Tú crees que son boas noites ou que son malas? Son boas sempre, de entrada son boas. Sí, ti eres unha persoa moi positiva, teu pai tamén, sabemos que todo é alegría, e que sodes encantadores os dous, parece que estades vendendo sempre algo. Quero saber que tipo de dolor tiñas mentras cantabas. A ti que che doía? Doíame a alma. A alma? No. Porque... Ben contestado, sí, señor. Porque Granada non a promocionaches nada ben. Porque estabas con xesto de dolor. Nadie vai querer ir a Granada xamais. Nunca van querer ir a Granada. Non sei que puntuación che vou dar eu aínda. Estou pensando, estou entre dúas cifras aí. Polo menos un 4 sí que lle podemos dar, verdad, Tania? Un 4 polo menos. Non sei cal che vou dar eu, pero vouche decir a que che vai dar Piñeiro. Vaiche dar un 10. Ahora vou mirar que che dou eu. Que pasa que, claro, eu sempre teño diferencias de puntos con Piñeiro. Temos aquí o rapel. Por eso estás ti no medio, por eso andas ti no medio. Espera, depois toca cada día máis imprudente, o sea... Chegou do Perú, eu pensei que viña domesticado, pois non, ven máis bravío. Pero que pasa, a ti non che gustaría que che dera o 10, Piñeiro? Porque Piñeiro acaba de tomar moi mal, ti non queres o 10 de Piñeiro. Gustaríame que simplemente se me valorase polo que fixen, nin máis nin menos. Non se vai valorar por outra cousa. No, eu digo porque na primeira fase che deu un 8. Na segunda fase deuche un 9. Agora toca o 10. E nada máis por eso eu limítome a documentación que teño aquí. Bueno, importante é o que che vai a dar eu, que son quen estou... Si digo algo, solto tal barbaridade que non volvo salir na televisión en toda a vida. No, Piñeiro, non te enfades. Por favor, estás guapísimo, non te enfades, por favor. Gracias, España. Estás moi mono. É unha canción de los tres sudamericanos. Tremenda potencia. Eso sí, encántame. Non sei de onde sacas esa potencia. Gracias. Dese corpo tan frágil que parece que tes, e tes unha potencia increíble. Eso é certo. Todo o mundo na casa estará dicindo o mismo que a min. Estará dicindo este rapaz ten unha potencia increíble. Levas 2 horas. Eu creo que se che vai dar un 10 porque ten que superar con moito 7 que che vou dar eu. O 7 está alto, ¿no? Gracias. Gracias. 7 está alto, ¿no? Moi ben, entón agora toca Xosé Manuel Piñeiro porque o turno é, bueno, supoño que por ademais porque alusións constantes por parte de Manuel de Andrade. Constante. Eu normalmente... No, quer decir que ten dous turnos, non? Ten o del e ten as alusións. É un maleducado, pero da igual. O sea, eso só sabe toda Galicia, entón para que vamos a perder o tempo e ademais vai de adivino e... Piñeiro, dallo 10 xa. Mete a pata. No, eu a Pablo, hoxe, que é a terceira fase, quería decirle algunhas cousas. Os consellos son para collelos e tiralos directamente a papeleras ou non o sei. Eu creo, Pablo, que un pelín máis de contención a hora de manifestarte en público gañarías un 10. Digo, tanto no escenario cando cantas como cando estás sentado. É un consello, repito, podes tomalo como queiras. Digocho con todo o cariño. Creo que cantas fenomenal, que tes unha gran voz, que eres un gran artista. Aquí o impresentable xa o sabe porque o dixen a primeira vez que eu seguíate nas redes sociais onde cantabas fundamentalmente, sigues cantando moi ben as cancións de Eurovisión. Por certo, que che parece a canción de Edurne deste ano? Gústame bastante. Sí? Ao principio tiven sentimentos encontrados, pero agora sí. Só tes un problema, que terás que gravar necesariamente o festival porque ese día, a mesma hora, xa estaba en voleo que empezará dentro dun par de semanas. Co cal valo ter que gravar. Vale. Xa nos fastidiou a todos.
Creo que é mellor que graves bamboleo. É mellor que graves bamboleo. É menos varias veces, non? Bueno, despabelo. Hai conversacións entre Bamboleo e Eurovisión. A ver si se... Volvo ao que te estaba dicindo, e non mo tomes a mal. Ti sabes por onde vou. No caso de Granada, hoxe estabas demasiado pendiente. Eu sei que os artistas encántanos escoitarnos moi ben, incluído Andrade cando canta. E é verdade que no ensaio, que eu nunca veño aos ensaios, ou case nunca, hoxe coincidiu, non viña por nada especial, coincidiu que estaba por aquí, estabas demasiado preocupado por os auriculares, por non sei que tal. Eu sempre digo, bueno, a veces non sei se cos monitores do programa son suficientes ou non o sei. Na actuación non te vin tan ben como nos ensaios. Nos ensaios, a pesar de que non te oías e era todo un problema, cantaches Granada moito máis solto. Aquí deu a impresión de que empezaches cun pouquiño de medo e, repito, un pouquiño máis de contención. Un pouquiño máis de contención. A actuación de hoxe non é de 10. Non é de 10. Pero necesariamente teño que darche un 10 por xusticia co resto dos compañeiros. Porque ata agora, para min, fuches o mellor. Vai dar a volta á mesa, Mantén a 7 puntos. Pero saco o pé de riba Sí da que mesa. son adivinho, ves como son adivinho? É un cocho, pon Tania. o pé en riba da mesa para Cala enseñar que se toca a trouxe ti. unhas deportivas verdes hoxe Andrada, enséñalles aí. Vamos, Tania, vamos. Oxe, Que vamos moi mal de tempo. Oxe, que mellor, Que si maleducado, que si cocho, chamamos... Por todos os lados, hoxe. Bueno, pois a min, Pablo, estamos acostumbrados a escoitar esta gran canción, unha gran voz como é Francisco, e ti soubeches, pois, en certa maneira, levalo ao teu terreno e facela moi ben, moi persoal coa tua voz. Si que é certo que, como ben dixo Andrade, estou de acordo contigo nunha cousa, houve algún que outro desaxuste de afinación, sobre todo en algún final de frase, ao mellor que se chiva a nota, non sei se que estabas pendiente pois, de escoitarte ou eso, xa pensabas que ibas a... Eu creo que é o pelo, que para escoitar o mellor ten que cortar ese anaco de pelo. Ai, Dios mío. Pero houve partes que fixo que se me olvidara eso, porque houve partes nos que o pelómetro que se me encrespaba máis a trenza, digas, meu querido. Facendo media entre pelómetro, execución, sentimento, pois... Coches de línea. O dicionario de Tania. De dúas cifras. Amplo, tan vasto e extenso, quero decir. Emoción. Son 17. E vou a quedar en 8 Veña, 26 puntos. Salvado directamente O sea que polo está xurado salvado, Pablo quédanos- Couto. Pasa de fase. Pero Irene non. Irene ainda lle Irene está a quedan... expensas dos votos do público, a ver que pasa. A ver os votos de público. Sigan chamando porque queda un ratiño. Pablo, con sí, esto Pablo foi está moi importante. salvado con ese Pablo Granada. respira tranquilo xa. Ese Granada que a Andrade, en fin, que non lle fixo justicia a Granada, polo visto. Andrade gustoulle tamén, o que é que non o pode decir porque é así, de retorcido. Bueno, a ver, atención, que temos ese final fantástico, recorden aquelo de a canción Morriña de Eduardo Del, fantástica canción, verdad? Interpretada por Sito Sede, por rapeiros e por Jorge Sepúlveda, que rescatamos, xa verán ustedes de que fagades maneira. aquí. Que non fagamos aquí. Pero, vinde para todos por aquí. Vinde para aquí, son tan amables. Irene, Pablo, por favor. Isto que son aguardentes? Son licores? Sí. Para baixar os Aguardente. 12 de hoxe, estupendo. No, é unha combinación perfecta. cor café, nada, a verdade é ben. que moi ben Irene, Pablo, que Moi ben organizada, a merendola. Moi como ben. se chama, os mantecados de la das Pontes e os licores que nos traen do Miño, estupendamente. Mira, Andrade xa botando ya van. Estades pendientes de todo tamén. Aquí hai un tipo levándose unha botella, un Sí, señor vestido de negro. non se ve. Desde o da cacheira se me acostumbrei a... Bueno, pero antes de que se produzca ese final, realmente, como decía Piñeiro, bueno, curioso, a ver como nos sae, como se sabe os artistas, fundamentalmente, pues queremos despedir a Marta Sánchez con esa canción que nos trouxo da súa propia colleita, que nos dixo que esta noite, bueno, pues por fin xa ten o seu disco
por ela máis absolutamente personal. todo elaborado, letras, músicas, un disco moi bonito, de verdade que sí. A verdade que é unha nova Marta Sánchez cantando mellor que nunca, que xa era difícil. Pois esta noite van a escoitar nunha canción da súa creación, unha balada preciosa a que nos interpreta antes de que se nos marche. Depois regalamos unha mantecada. Veña. Mantecada. Bueno, veña, aquí imos a ver agora Marta. Toma. ¿No probaste esta torta real de Ayarí? No como trigo. Leva trigo, Piñeiro. Fijo que sí. É amendua. Lleva trigo. Para ponerme estos vestiditos no como trigo. Pero moitas Bueno, é gracias. riquísima, que os saibas, xa sabes, cando vayas por Allariz, pregunta por Fina Rey. Bueno, felicidades polo disco. Gracias a todos, os quiero. Igualmente, Marta Sánchez esta noite. O show. Bueno, Imos pechar teléfonos, bueno, pero vale? toma. Tomo Evo, o sea, bueno, hombre. ¿Qué pasou? No, que pechamos teléfonos e facemos reconto dos votos da casa Oye, para os que nosos vale. recanteiros. Mentres vos comedes, eu vou aclarar unha cousa que me preguntaron moito esta semana. Non acabouse Ramoura. Houve un especial a semana pasada, pero este domingo hai capítulo novo e a semana que ven final de temporada. Vos comede que Claro. que non acabouse Ramoura, aínda queda este domingo. Estamos en edade de medrar. Que aproveite. O domingo. O domingo capítulo novo de Serramoura, case final de temporada. Bueno, E facemos o reconto, perdón. non? Ti non che importa que leve 3 verdallos? No. A min tampouco. nin a mí. Está riquísima. Fina Rey. A torta real de Allarí. Riquísimo. Bueno, a ver. Esto va a facer tempo, nada máis para que se sumen os puntos, sobre todo de Sí, Irene. que a que está aí pendente Porque dun Pablo fío, está porque Pablo salvado. está tranquilísimo, xa Dame pensando entón na 10 seguinte segundos. fase. Quero mandarle un cariño falando de Allariz a Manolo Rodicio, que un compañeiro meu, amigo, misioneiro en Latinoamérica, está pasando estes días en Allariz, está ca novena de San Benito. Quero mandarle un cariño moi grande porque é unha persoa boa e xenerosa. O sea, lle dixen, Manolo, algún día terás que ser bispo necesariamente. A un auténtico exemplo para todos. Sí. De misioneiros, felicidades. Bueno, pues nada, máis saúdos para Allariz. Esta noite estades como queredes, Pois sí. A torta real e Fina Rey e a la veña. De todo, Bueno, non entón falta de temos- nada. Director, temos a puntuación. Digamos para Por ver. el, a ver, Atención ao final. a ver, Irene. Está Jorge Sepúlveda. Ya Irene 20 puntos, 26 Pablo xa salvado. Bueno, e os 10 a ver. puntos da casa se reparten A ver, da seguinte maneira. A ver, cantos hai polo final? Neste momento hai 4 xa ou máis de 4? estaba apretada a cousa polo Sí. final. Non sei cantos están agora, pero... 5 puntos! 55! Salvada, non? Salvada tamén Irene, os dous Salvada. recanteiros esta noite. Que hai 4 por debaixo, ahora mismo. Sí, quedan por debaixo. Justo ahora mismo. Sí, Moita 24, alegría. 24, 21, 21. Vémonos na fase que ven. Son 24, 21, 21, sí. Bueno, vamos a repasar la tabla ahora con... Pois aí está, temos a Pablo Couto en cabeza con 31 puntos, Elena con 30, Elma con 30, tamén con 30 Lucy, Roseta ten 29, Sara Iglesias 27, Ana Fanego 26, Irene Amador colócase con 25 Aí e pola está. parte baixa Vanessa e Fabio de Sá con 24 e Bea Barbera e María Fosado con 21. Estes 24 puntos seguen Claro, sendo os 24. puntos que hai que superar. Un 24 ainda... Aínda non No te sabes salva. porque empatas. Aquí son Por 4 os abaixo. que se teñen que 25 marchar. puntos o límite. Noraboa aos dous. Bueno, felicidades aos dous recanteiros. A vindeira semana cada vez queda menos esto. Ay, Dios mío, más Pasa 4. voando, ademais. Sí, pasa muy rápido. Bueno, a ver. Ali está Jorge Sepúlveda no corpo do gran transformista Cristian. Inmediatamente despois de Cristian virán uns rapeiros. Todo isto, que non deixei os nomes, porque eu, claro, os nomes dos rapeiros... No, dime, por favor, decídeme, porque deixei, eu son incapaz de... Bueno, Risk, eso sí que sei que é. That Beat, que é David, pero bueno, That Beat. Ben, e despois será Sito Sedes o que poña o final. A que canción? Morriña, canción de Eduardo Dil, preciosa canción, que vamos a interpretar de esta maneira.
Vostedes coñecen seguro na versión dos Tamara, posiblemente a máis difundida de todas elas, o que esta noite facemos un auténtico experimento resultando en primeiro lugar ao propio Jorge Sepúlveda. Empezamos por él, de acordo? A ver que sae de aquí. Que non podo esquecer, non podo esquecer, non. Se isto enloquece, canto máis longe, máis preto parece. Busco teu aroma na distancia se abraza. Ti dasme esperanzas, hai terra terriña, que morro morriña, que pena peñiña, o que quero venir a xiña. Tumbarme nalgún prado, sentir a natureza, beber un albariño, escoitar a tua pureza. Nesta distancia son preso da liberdade, desa verdade universal que existe ben de balde, e que a morriña non se pode evitar, como algo vital para o gallego a súa terra habitar. E non quero que a historia se repita, marchar os meus amos para o volver e deixar a historia escrita. Veño coa química enerxética que dentro tiña, te chamo como queiras, se chamolle morriña. Te chamolle morriña. Sí, sí, dentro de cada galego que está fora, o que hai en morriña, chamolle. Polos verdes montes, polo azul do mar, morriña. Isto é morriña, isto é morriña. Morriña. Terra querida, terra dourada, canto máis lonxe, máis añorada. Non podo esquecerte, terra non podo, teño morriña. Onde estás, miña rapaza? Onde estades, verdes prago? Onde estás, miña rapaza? Sinto morriña. Maestro Sinto Sedes, felicidades por esa interpretación de Morriña. Ahí está, estrenando, achegando os puntos da Pide de Risk. Fenomenal interpretación y visión sobre ese tema clásico. ¿De dónde está o amigo Cristian? Un aplauso para don Jorge Sepúlveda. Cristian. Pasó, bueno, claro. Eso intentámoslo de volver. Esto son las cosas que te directo. Bueno, felicidades. Enhorabuena. Igualmente, Sinto Sedes. Feliz semana, a unha 26, 27 minutos na noite. O domingo capítulo novo de Serra Moura. Pero é novo. Novísimo. E seguimos con ese caso que estamos resolvendo. E o martes temos a película de Barreiros. Entre o gran creador da... Gran película, ademais, con grandes actores. Los motores.